Bueno, boa tarde a todos e a todas e aos veciños e veciñas que nos estén seguindo das súas casas. Vamos a dar inicio ao pleno ordinario do mes de xuño. Decía ordinario, é dicir, ordinario no sentido de que, vale, sustitúe o que é a fecha original coincidindo coas festas de San Xoán. O primeiro punto, a aprobación data da sesión anterior. Sí, alcalde. Boa tarde a todas e todos. Queremos neste punto dar conta dun erro material que queremos corrixir. Na modificación puntual das ordenanzas do Pexón advertimos dun erro material cometido polo redactor que introduciu un párrafo que claramente non se corresponde con esta modificación puntual. Referímonos concretamente á ordenanza 3, na última parte da mesma, no apartado de observacións, añade o redactor o seguinte párrafo que di: en la ordenanza 3 de Combarro, entre la carretera PO 308 y la Rúa Baixada a Chousa, las alineaciones son las existentes. La altura máxima con frente a la PO 308 no podrá superar la altura considerada para abajo más 1. Despois de examinar a documentación, comprobamos que é claramente un erro material do redactor. A prova é que en ningún informe se fixo alusión a algunhas alineacións e por iso deixamos constancia do erro material detectado e da eliminación do parágrafo citado. Bueno, hai un párrafo que se elimina do que estaba dentro do texto que non guardaba relación co que se aprobou. Sí. A documentación hai que mirar, non? Se non estaba no contido... Estaba no contido. Ou non estaba no contido. Eu creo que... Miramos. Hai que mirar. Eu aprobaría a modificación do contido porque isto... Deixamos constancia en acta, o sea, o que estás a comentar, se e hai que necesitades comprobar. aprobalo, aprobas ahora. Un erro material que queremos corrixir. É dicir, se é necesario facer a modificación do contido, facemos unha proposta de modificación de contido e deixámoslo zanjado. Porque, evidentemente, vía acta non vai a ter validez. Vai ter que mirarse, teño que mirarlo. Deixado para despois, se queres incorporar unha proposta no orde do día. Pero perdemos un mes, o mellor. Ou agora, facémoslo agora, antes de... Sí, estades todos de acordo? O incorporo, va? Está falado, sí. Consultado aquí co secretario, que se corrixir desta maneira. E a sesión fora? Do mes pasado. E o punto... A proposta sería a eliminación deste parágrafo. 3. Vale. Foi o 27, día 27. Na ordenanza 3. Vale. No apartado de observación. Vale. Pois votamos isto. A votación. Primeiro votamos incorporar esta cuestión, se queredes, e despois votamos sobre a cuestión. Vamos a probar primeiro a acta. Vale. Votos a favor da acta. Vale. Introducimos ahora o que é o punto desta modificación. Vamos a incorporar esta modificación por urxencia, se estades todos de acordo, e votamos a vez, se estades todos de acordo igual. Votos a favor da incorporación. Vale. E a votación sobre o asunto. E votos a favor sobre a modificación para eliminar este párrafo. Para a eliminación do parágrafo na ordenanza 3. Vale. Votos a favor. Vale. Ben. Punto 2, expediente 850/2025, conta xeral, exercicio 2024. Sí, a proposta foi dictaminada pola Comisión de Contas. Algo sobre este asunto? Votamos, non? Sí. Votos a favor? Vale. Ben, o punto 3, expediente, concentración de préstamos, exercicio 2025. Sí, tamén a proposta foi dictaminada pola Comisión de Facenda. Vale, moi ben. Vamos a ver, traemos este punto a aprobación a pleno, é dicir, como se falou aquí varias veces, en este caso a liquidación do presuposto de 2024 nos traía, en este caso, un remanente e un superávit de máis de 2.300.000 euros
que a día de hoxe, coa normativa e lei que existe, pois impide utilizar para ningunha outra cuestión que non sexa a amortización do que é a débeda, en este caso, dos concellos. Fai uns meses facíamos unha amortización do que era a débeda de máis de 900.000 euros e agora o que propoñemos é a solicitud desta operación donde pedimos, en este caso, máis de 890.000 euros, concretamente 897.330 euros, para, en este caso, poder, de alguna maneira, utilizar eses remanentes que, neste caso, só nos permiten para amortizar. A intención desta operación, para a proposta que se fai para o gasto, en este caso, sería para 104.000 euros para inversión de crédito en facturas, 438.000 para o convenio das aceras de Campelo, 28.847 para, en este caso, unha sentencia que hubo no seu día que había COPSA pedido unha revisión de precios que por parte do Concello non se lle había concedido, presentaran, en este caso, unha denuncia e gañaron, e esa revisión, nos, de todas as actuacións que fixeran xa en anteriores mandatos, a aportación que hai que facer é 28.847 euros. Actuacións adicionais no espacio de coworking, 57.953 euros, mellora do parque de Costas Xirález, 204.000 euros, construción de baños públicos na praia de Cabeceira, 45.000 euros, compensación do camiño de Vilanova, 7.561, isto é un terreo que no seu día se había feito unha actuación entrando nunha propiedade privada sin autorización da propietaria e, en este caso, se chega un acordo coa propietaria para o pago da ocupación dese terreo sin autorización que se fixo, en este caso, naquel momento. Ampliación da memoria RAM dos discos duros, 1.345 euros e, respecto ao local social de Campelo, como nós temos o baixo, existe unha derrama no edificio e temos que facernos cargos nesta derrama, neste caso por parte do Concello, de 9.567 euros. Logo, nós presentamos en este caso esta operación porque creemos que é beneficiosa para os veciños por varias cuestións. Primeiro, porque non se poden utilizar os remanentes. Se nós puidéramos utilizar eses 2.300.000 euros, pois non tendríamos ningún tipo de problema, porque aínda con esta operación temos máis de 1.300.000 euros que poderíamos utilizar para facer inversións no noso Concello, e se plantea esta operación, primeiro, porque non incrementa a débeda do Concello, o que se pide incluso é inferior ao que se había amortizado, e, por outro lado, según os propios informes do Tesoreiro, o tipo de operación que se amortizou parcialmente era do 3,6 e agora o que se pide do 2,8. Logo, isto o que supón é que vamos, en este caso, a ter un aforro de preto de 300.000 euros en intereses e o cuadro de amortización que sumarían outros 70.000 que, en este caso, non tendríamos que amortizar. Logo, sobre todo, o que nos preocupa é buscar unha fórmula para facer estas actuacións. O que temos claro é, como goberno do Concello de Pollo, que non vamos a depender do goberno do Estado para facer estas actuacións, que hai eses remanentes aí e que consideramos que se podrían utilizar, e o que planteamos hoxe aquí é, creo que é algo claro, donde non se incrementa a débeda deste Concello, se aforran os veciños de Pollo entre os intereses 300.000 euros máis 70.000 de amortización e, por outro lado, que é o máis importante para nós, se dá cobertura para poder facer estas actuacións. Logo, nós consideramos que é unha operación, e así dio o informe do propio Tesoreiro, que económicamente beneficia os veciños de Pollo, pero, sobre todo, repito, o que realmente beneficia é a mellora coas actuacións todas que aquí se levan a cabo, que nos consideramos que son prioritarias para realizar. Bueno, boa tarde a todas, a todos e a todas a veciñanza en xeral que nos está escoitando. E, a respecto da operación de crédito que trae hoxe aquí, o primeiro que queríamos facer dende este grupo municipal era felicitalo, porque, dende logo, marcou o reto de estar gobernando 2 anos e xa ir polo terceiro préstamo que pide vostede. Un récord histórico que marcou, non foi o único. O primeiro foi tamén expulsar un concelleiro deste pleno da corporación, algo que nunca sucedera, e agora xa ten vostede o seu segundo rédito, que é pedir 3 préstamos en 2 anos de mandato.
Respecto do préstamo, poderíamos decir, vamos a apuntar varias cousas. A primeira, comezando polo final, que vostede apuntalaba aquí, que decía que a motivación de pedir este préstamo precisamente é que o Goberno do Estado non lle permite a vostede poder usar o remanente. Pero sabe vostede por que non lle permite o Goberno do Estado poder usar o remanente? Non lle permite porque no ano 2012, coa Lei de Estabilidade Presupuestaria que, ademais, estableceu aquel ministro que se chamaba Montoro, por certo, gobernaba o Partido Popular no Goberno do Estado, porque aquí hai que dicilo todo, e levouse a cabo esa lei que se modificou, que de maneira excepcional durante o COVID si se permitía poder usar ese remanente, pero que é unha lei vixente precisamente aprobada polo Partido Popular, e iso tamén hai que dicilo. Por certo, tamén hai que dicir que aquí, dende o BNG, truxemos varias mocións dicindo que estábamos en contra de que se puxera en marcha esa lei porque entendíamos que iba a ter consecuencias para o funcionamento diario das administracións locais e vostedes votaron en contra. Agora resulta que o problema é de que o Estado non lle deixa gastar o remanente. Antes, cando Montoro puxo en vigor esta lei, o problema era de que, era unha lei moi necesaria e que eran as administracións as que tiñan que facer ben as cousas. E despois, tiña por aquí, porque, claro, se tiramos de hemeroteca e vamos un pouco a como valoraban vostedes cando aquí se pedía un préstamo, vostedes aquí decían que era unha praxis irregular, que era unha mala práctica política, que había unha falta de previsión e agora resulta que vostede pide o préstamo e vende aquí unha boa xestión económica. Voulle decir que non é así, e non o digo eu, son palabras súas, ademais, palabras súas de cando vostede estaba na oposición. Entón, o primeiro que lle vou a decir e que define a actuación que hoxe trae aquí é a súa incoherencia política, porque cando vostedes estaban na oposición decían que viñan aquí, que había outra maneira de facer política, que non se facía política pedindo préstamos e vostede xa superou o récord en pedilos. 3 en 2 anos. Por outra parte, vostede tamén mentiu os veciños, porque dixo que iba a facer unha política económica que agora mesmo non está levando a cabo. E o que máis nos preocupa son precisamente todas esas facturas de provedores que levan sin pagar e que levan agardando para poder pagar autónomos, pequenas empresas, dende decembro do ano pasado. E sumamos xa 8 meses. E que, ademais, según os datos aportados e que temos aquí, con este préstamo non se complementa o total das facturas que están pendentes de pago. Aclaremos vostede despois na súa intervención, pero según os datos que aporta intervención, hai un total de 40.000 euros que aínda serían facturas pendentes no caixón, que aínda non se van a sufragar con este préstamo que pide vostede hoxe. Co cal, preocúpanos precisamente que, se vostede tiña pensado ou tiña previsto pedir este préstamo, haber tido en conta a totalidade dos provedores que teñen que cobrar as facturas. Por outro lado, e non menos importante, vostede responde a unha política de improvisación. Aquí, no mes de decembro, aprobamos o orzamento de 2025 e vostede todas estas inversións que foi nomeando e que trae aquí non as incluiu nese orzamento. E vostede sabía tamén cal era a situación, entendo, porque é unha lei que está vixente dende o ano 2012, que, como ben dixen, foi excepcionalmente modificada durante o COVID e non recolleu ningunha desas inversións. Pero, claro, agora trae aquí o préstamo, trae as inversións para intentar xustificarlle a toda a veciñanza de Poio que era necesario pedir este préstamo para poder levar a cabo inversións que tiñan que estar no orzamento e que vostede non incluiu. E iso responde a unha mala praxis política e, ademais, así o recollen intervención, que di que a partir de pedir este novo préstamo é probable que pasemos a non cumplir, se executa na súa totalidade, a regla de gasto, co cal vai a incumplir. Continúo na próxima quenda. Sí. Bueno,
Boas tardes a todos os veciños que nos escoitan. Este é un punto que o que fai é, contravir exactamente todo o que decía vostede cando estaba na oposición. É un desdecirse absolutamente de todo o que decía. É dicir, pedir un crédito era de mal gobernante, había outra forma de gobernar, había outra forma de xestionar a economía do Concello e resulta que levamos 3 préstamos en 2 anos. 3 préstamos en apenas 2 anos. Pasamos de que isto era un desastre económico cando vostede entrou no Concello, había pouco menos que unha debacle económica nas contas deste municipio. Resulta que agora vostede, ese gran xestor, sobralle os cartos e nos vendeu que lle había dado a volta como un guante a esta economía. Primeiro, a culpa era do anterior goberno e agora a culpa é de Zapatero. A culpa é de Zapatero, de Pedro Sánchez, sí. Ou de calquera. De calquera. A realidade é que é culpa de todo o mundo menos de vostede. Estamos nunha situación onde se pide por terceira vez un crédito cando había outra forma de gobernar e o que demostra a súa incoherencia, a súa incapacidade a hora de planificar. Recordo que cando se aprobou o orzamento con investimento cero, por primeira vez, lle preguntábamos, porque vostede decía que iba a utilizar o remanente para aprobar todos esos proxectos, e resulta que a realidade é que non pode usar o remanente supostamente por unha comunicación que recibeu no mes de outubro. O sea, no mes de outubro recibe unha comunicación que no mes de decembro aproba os orzamentos e xa sabe que non vai a poder usar ese remanente, pero o utiliza de argumento. A realidade é que non pode utilizar o remanente porque incumpre regla de gasto ou estabilidade presupuestaria ou un nivel de deuda non é sostible. Ese é o problema é a súa xestión, a súa falta de planificación e a capacidade de abordar os problemas. Non ten capacidade para conseguir subvencións de outras administracións, se ve claramente cos fondos europeos que é unha absoluta desfeita, foron incapaces en 2 anos de tramitar unha sola axuda europea nun contexto de todos os concellos consiguen desenvolver proxectos estratégicos precisamente aproveitando esa financiación que remata no ano 27 e aquí nos atopamos que vostede vai resolvendo a situación de inversións a través de préstamos, que era precisamente o que decía que non iba a facer. Por lo tanto, isto supón, sin duda, un risco na xestión, un risco de cada a facenda e esa incapacidade que transmite a hora de planificar a xestión económica do municipio. E logo preguntamos, e para que? Para que se solicita o préstamo? Pois se pide para un convenio que xa viña comprometido do mandato anterior da Beira Rúas de Campelo, pero a metade do proxecto, porque outro proxecto non se atreva a decir que non o vai a facer, e o que fai é a metade do proxecto, e o resto é para pagar facturas e para abordar unha serie de gastos que ten espallados polo Concello. Esa é a realidade da súa xestión. E isto, ademais, se complementa con un abandono absoluto dos espazos públicos, unha deficiente xestión no control das empresas públicas, un absoluto manexo do estado do noso municipio. Podemos ver con unha ola de calor onde a xente se tira as praias como están as praias, podemos ver como están os espazos públicos e como están a limpeza do noso municipio. Por lo tanto, todo aquilo que dixo que iba a facer mellor o está facendo claramente peor, e todo aquilo que dixo que non iba a facer o está facendo multiplicado por 3. Moi ben, rematou? Ben, decir, empezo polas palabras da portavoz do BNG. Lle escoitei que lle preocupaba a débeda dos proveedores. Mire, cando nos chegamos aquí, tiñamos máis de 1.300.000 euros en facturas sin pagar do seu goberno. Foi unha pena que lle preocupe agora e que non lle preocupara anteriormente. Di vostede que pedimos 3 préstamos. A ver se fai memoria comigo. O primer préstamo foi íntegramente para pagar facturas que vostedes deixaron sin pagar. Lle recordo que foi co voto favorable tanto do BNG como do Partido Socialista. O segundo préstamo foi para pagar facturas tamén
e para comprar a gardería de Campelo. Tamén contou co voto favorable. E o terceiro préstamo o temos que pedir porque o Goberno do Estado non nos deixe gastar. Pero só cunha diferencia. Por iso, cando non minten cando din é que vostedes decían que había outra forma de gobernar. Claro que hai outra forma de gobernar. Cal é a diferencia? Que nós pedimos un préstamo, pero non se incrementa a débeda do Concello. Esa é a gran diferencia. Esa é a gran diferencia. Vostedes pedían préstamos que incrementaba a débeda. Nós pedimos os préstamos e temos menos débeda cando chegamos a este goberno. E se aminora. Logo, con esta operación se incrementa a débeda do Concello? Non, se aminora. Van a pagar máis os veciños de Poio? Non, 300.000 euros menos porque o tipo de interés é un punto menos do actual do que había anteriormente. Escoitei por aquí que non conseguimos inversións. Mire, inversións récord. Ano 25, 12 millóns de euros en inversións para este Concello. Podedes desglosar? Sin ningún problema, 12 millóns de euros. Logo, en este caso, son inversións récord para este Concello. E decía vostede, moi sutilmente, pide, non sei se están de acordo ou non, ahora teño dúbidas se están de acordo que fagamos o Parque de Lourido, teño dúbidas se están de acordo que fagamos as beirarrúas de Campelo, teño dúbidas se non queren un baño público en Cabeceira, e despois dicían, e outros gastos que hai por aí? Outros gastos que hai por aí, non, outros gastos que vostedes deixaron por aquí, como 7.000 e pico euros dunha veciña que hai que pagar ahora en Vilanova por entrar no seu terreo sin permiso, a sentencia de Cousa por non querer aceptar no seu día a revisión de precios casi 30.000 euros, os traballos adicionales no coworking casi 60.000 euros, é dicir, non son de por alá, non, son que estaban aquí e que nós temos que chegar aquí, buscar recursos e pagar. Logo, aí está o tema, esa é a diferencia. Logo, nós non nos creemos máis que nadie, temos ao mellor un pouquiño máis humildade que vostedes. Vostedes parece aquí que son mellores que a nós, son máis importantes que nós, pero non demostraron. Cando gobernaron, non demostraron. E a diferencia con nós é a seguinte, vostedes o único que fixeron foi endebedar este Concello e deixar as facturas sen pagar. Que fixemos nós? Pagar as súas facturas, baixar a débeda do Concello e aprobar un presuposto no 2024 que cando se liquidou tiña un remanente de máis de 2.300.000 euros e que o Goberno do Estado, igual que a outros moitos concellos, igual que as diputacións, igual que o Concello de Vigo, igual que a centos de concellos e miles en toda España, non lle permite utilizar o que é dos veciños de cada un dos seus municipios. E repito, entendemos, vostedes voten o que queiran, pero nós o temos claro. Non vamos a permitir que un goberno do Estado que é incapaz cos seus socios de aprobar un presuposto impida que os veciños de Poio poidan utilizar os seus cartos. E por eso amortizamos 900.000 euros e pedimos 897.000. Que conseguimos con isto? Facer actuacións, ter menos débeda no Concello, non incrementamos a débeda do Concello, esa é a diferencia con vostedes, por eso hai outra forma de gobernar, e, sobre todo, vamos a dar resposta a demandas históricas deste Concello, que realmente é o que lle molesta a vostedes, porque vostedes, no fondo, saben que é unha operación boa para este Concello, non porque o diga o equipo de goberno, porque os informes dos técnicos así o avalan. Nós non estamos en desacordo coas inversións que melloran a calidade dos veciños. Estamos en desacordo coa súa xestión económica e a maneira de realizalas. Entonces, bueno, hai que diferenciar iso claramente. Estamos en desacordo en como xestiona vostedes os fondos públicos deste Concello e estamos en desacordo porque a súa xestión económica non responde a unha mellora da calidade de vida dos veciños, porque vemos o Concello moito máis abandonado do que estaba antes. Antes o Concello, o decía, creo que o apuntaba o portavoz do Partido Socialista, a estas alturas, dende logo, un Concello como Poio tiña a punto as súas zonas verdes e os seus areiros. Mire como están. Bote un ollo e mire como os ten vostedes. Falaba vostede dos provedores, pregúntelle aos provedores que traballan para o Concello de Poio canto agardaban antes en cobrar do Concello e canto agardan agora. O mellor igual lle tiña que preguntar. Ben, nos preguntámoslle, e dende logo a resposta é que agora moito máis que antes, e cousas que están acontecendo agora non acontecían antes. Vostede di que claro, que non pode facer nada, que ten que pedir o préstamo porque o Estado non lle permite usar o remanente. Claro, a nós tampouco, cando pedíamos, a nós tampouco, porque a lei era a mesma. A lei era a mesma, simplemente tivo unha excepcionalidade os anos que foron de COVID. 20, 21, 22
e volveu o que xa estaba. Recordo que esta lei empezou en vixencia no 2012, 13, 14, 15, 16, 17, bueno, ainda pasaron anos ata chegar a Covid. E lembrolle tamén que aquí truxemos mocións que o Partido Popular votou en contra. Se tanto lle molestaba esta lei, que ademais non sabíamos que tiña consecuencias para o trámite diario das institucións locais, ter votado tamén en contra. O que pasa que, bueno, agora, antes, pedir un préstamo era facer unha mala praxis política ou unha mala praxis económica. Agora, pedir un crédito, según vostede, claro, teño que pedir porque non me deixan gastar os cartos. Vostede sempre busca enmendar o que fai. Primeiro decía unha cousa, agora de outra. Pero, bueno, claro, a vostede válelle. Tamén vostede decía moitas veces aquí, non, que se non se pedía ou facía alusións a membros deste grupo que se non se pedía un préstamo era tonto do bote. Entón, a vostede que hai que decirle? Que aquí el que no corre vuela? Porque tamén yo podíamos decir a vostede, porque en 2 anos xa vai o terceiro préstamo que pide. Mais cousas que tamén eu creo que son importante recopilar. Non o pude decir na intervención anterior. Falemos tamén de ese incremento que está tendo vostede no gasto das subvencións indirectas. Vostedes, cando estaban aquí, decían a importancia de que houbera procesos de concurrencia competitiva, de que houbera obxectividade á hora de gobernar. Lembrolle que vostede aumenta considerablemente o gasto. E vostede agora dirá, están vostedes en contra de que fagamos inversións, de que axudemos os veciños? Non, estamos en contra da fórmula e de como o fai vostede. Nos pode contar as milongas que queira, pero a súa política económica non é distinta e non veu aquí a cambiar nada. Está facendo vostede o mismo e ainda peor, porque non repercute en mellorar a vida dos veciños, e isto é un claro exemplo da súa política económica. Ben, ten a palabra por todo, por iso. Bueno, di vostede que a Diputación, entre como todos os concellos, non poden facer uso do remanente. Unha noticia que collen así a vuela pluma. Unha inyección de 2,8 millóns permitirá ejecutar en Pontevedra a totalidade dos proxectos do Plan Extra. A Diputación aprobará a ampliación de crédito con cargos remanentes. Vale, pero non só esta, fixeron máis, con cargos remanentes. Vale, por lo tanto, eso que dixo vostede é mentira. Logo di que vostede pideu créditos para pagar facturas. Cantas facturas ten agora pendientes sin pagar? Non lo pode decir. Canto ten pendiente do ano 2024 sin pagar? Que fixo cos 800.000 euros que lle dou a maiores o Estado? 5.400.000 do Estado. Que fixo con esos cartos? E logo, aos investimentos. Nos queremos que se fagan os investimentos, queremos que se fagan esas melloras, o que non queremos é que se pidan créditos. Queremos que se xestione. En calquer caso, ao marxen, porque poden interesar pedir créditos para unha inversión concreta. Pode haber un proxecto estratégico que interesa pedir un crédito. Pero que vostede criticaba eso. Vostede decía que eso era do mal gobernante. Por lo tanto, aplico ese conto. Logo fala que vai a pagar tamén unha sentenza de COPSA. Mira, unha revisión de prezos é un dereito que ten as constructoras na época do Covid. Un dereito, vale? E por seguridade jurídica, o Concello dixo, nós non vamos a avalar esa subida, que avale o xuiz. Vale? E se lle denegou por seguridade jurídica defendendo os intereses do Concello. Logo, o coworking, dice, o coworking é unha xestión súa, que xestionaron vostedes, que xestionaron vostedes. Se ríe, pero teño aquí a acta de replanteo e inicio de obra, para que vexa o mentireiros que son. A acta de inicio de obra e de replanteo, logo hai que dar de alta o posto de traballo e demais, 15 del 3, enero, febrero, marzo. As eleccións foron 45 días despois. Xa me pode decir que, sí, como se lle pide nas patatas. O problema seu que chegaron ao Concello... Déixeme falar. Desde marzo, abril, Déixeme maio, junio, julio, cando chegamos nos 5 meses. Non, que 5 meses? Hombre, si de marzo a julio que entramos nós. Pois así fai as contas, non sabe contar. É evidente. É evidente que non sabe facer as contas porque non sabe contar. É lamentable esa obra quedou simplemente en demolición.
Todo o que se fixo, fixeron vostedes. Eso é o control que chegaron aquí. Tuveron problemas en todas as obras. A de Raxosa foi apoteósica. Tuveron problemas en todas as obras. Desta nin se enteraron meses despois. O que quero decir é que fan unha xestión nefasta. Eso que di vostede de que a forra de intereses 300.000 euros é unha absoluta milonga. É unha absoluta milonga. Eso non se lo cree usted e se lo inventa porque vostede acostuma a inventar seus argumentos. E logo, bueno, pues, é o seu funcionamento. Por lo tanto, vostede con este crédito que falle desdecirse, como se desdi de todo. Decía que o Concello de Pollo tiña moitas festas e foi a interviú a denunciar que Pollo tiña moitas festas. Ora, vostede o único que fai é festas. Se aproba un orzamento, baixa todas as partidas e a única que sube é a de festas. Pero non para darlle os colectivos, Non, os colectivos se ven cobrando o mesmo, 62.000 euros, para festas que organiza o Concello. Pero isto acontece o mesmo co cementerio. Dixeron que iban a dar as titularidades do cementerio aos veciños, que non iban a ser concesións. Xa leva como 4 decretos de concesión. Vostede fai exactamente o contrario do que dixo que iba a facer. Vostede é un fraude, fixo un fraude electoral. Todo o que dixo con respecto ao que fai é mentira e, ademais, non mellorou ningún dos aspectos deste Concello. Ningún. Só hai que ver a rúa, o que di a xente e o que se ve. Un absoluto abandono, unha falta de planificación evidente. E vostede o único que fai é subir os soldos, contratar asesores e festas. Iso é o que fai. Gracias. Moi ben. Bueno, unha vez máis, a ver, señor Gregorio, non lle teño a culpa que os veciños non votaran. É dicir, sigue con ese espírito aí de frustración, de enfado, de rencor. É dicir, non se preocupe. É dicir, bueno, ben, é dicir, me gustaría saber cales foron as festas novas que fixo este Concello e me gustaría saber en contra de que festa está vostede a que decir, porque desde que nos chegamos a este Concello, a única festa nova que se fixo foi a Festa dos Maiores, que apagan íntegramente os maiores. Supoño que o Partido Socialista está en contra da Festa dos Maiores. Entendo eso. Ben, porque foi a única festa. As demais festas, hai ninguna festa nova. E a dos menores, e está en contra. A dos adolescentes, a dos 20 anos, lle explico. Mire, lle explico, mira, a festa de vuelta al cole é financiada e patrocinada por, en este caso, por o Centro Comercial A Barca, decir, porque eso é xestión. Vostedes solo eran capaces de facer algo a base de gastar. Nos buscamos a vida para poder facer. Mire, di vostedes son un fraude. Mira, nós non somos un fraude. Mira, nós somos un equipo de goberno serio, responsable e que está dando resposta ao que vostedes non foron capaces de facer en 28 anos. E cada vez que critican a calquera actuación están demostrando que realmente Pollo estaba mal, porque nos están a nós exixindo en ano e medio, en 2 anos, dentro dun mes, o que vostedes non foron capaces de facer en 28 anos. Logo, vostedes fagan o que queiran, critiquen o que queiran, digan por aí o que queiran, pero a realidade é que vostedes foron o peor goberno da historia de Pollo. E iso non di o Partido Popular, iso di os votos dos veciños nas pasadas eleccións. E foron o peor goberno. Foron o peor goberno. Oye, me deixan falar, eu non sou interrompín. Bueno, vale, xa está. Eu escoitei de todo, estuve encalado aquí, vostedes, cando me permitan, eu sigo falando e xa está. Vale, perfecto. Ben, logo, que sucede? Vostedes, por moito que queiran, por moito que digan, aquí é claro. Cando estamos a favor de algo, eso se fai cos votos. Logo, vostedes sabrán se están a favor de facer as virarúas de Campelo, sí ou non. Pois, se están en contra, ou vostedes o que van a facer é votar en contra, que é totalmente respetable. Se están a favor, votar a favor. Están a favor de facer un parque e reformar o Parque do Lourido? Se están a favor, votarán a favor, e se están en contra, votar en contra. Non hai ningún problema. Logo, cada un é responsable dos seus votos. E saben por qué? Porque para facer as actuacións hai que ter cartos. Porque para poder licitar hai que ter unha partida económica para poder aprobar esas actuacións. Logo, nós vamos a actuar con coherencia. Por qué? Porque na campaña lle prometimos as beirarrúas aos veciños de Campelo. Aquí están.
financiación. Lle prometimos aos veciños de Lourido reformar o parque de Lourido. Aquí está. Lle prometimos aos veciños que no paseo íbamos a poñer uns baños públicos na playa Cabeceira. Aquí están. Vostedes libremente voten o que queiran. Nos temos a conciencia moi tranquila e sabemos que estas obras son para mellorar o día a día dos veciños. E vamos a votar a favor. E vostedes libremente van a poder votar en contra. Non nos preocupa. É a democracia e a respetamos tal cual. Agora, que vostedes veñan aquí a presumir de xestión co que deixaron aquí e falando de obras con todo o que tuvemos que atopar, que cheguen a ter o descaro de falar da obra de Raxoc tal e como a deixaron, bueno, decir, cada un libremente pode decir o que sea porque por eso existe a libertad de expresión, pero coherencia cero. Logo, vostedes sabrán o que votan, nós o temos claro, vamos a votar para mellorar a calidade de vida dos veciños de Pollo. E por si teñen dúbidas, vamos a seguir, mentre nós estemos no goberno, facéndolle actividades para os máis pequenos, seguro, porque o noso concello sigue medrando e cada vez ten máis nenos e nenas mozas no noso concello. Vamos a seguir facendo a festa dos maiores, mentre estemos gobernando, a vamos a seguir facendo. E vamos a seguir apoiando a todos os colectivos, porque, repito, a única festa que fixemos a maiores desde que chegamos ao goberno foi a festa dos maiores e que a financian íntegramente eles cando pagan o seu plato de comida. Vale? Logo, o demais son colaboracións con festas que se existían e sexan valentes. Se están en contra de algunha festa, digan en contra de cal están. E xa está. E libremente, e punto. Nos diremos que estamos a favor e vostedes en contra. Non hai máis. É dicir, vostedes está fraccionado e vostedes pode ver comprobamente. É dicir, vostedes din que subiron 200.000 euros e creo que unha vez máis creo que deberían de repasar o presuposto porque é o mismo presuposto que o ano anterior. É que non se subiu 200.000 euros. Home, podelle preguntar a vostede a interventora. Pregúntelle a interventora que igual o que está interpretando mal é o presuposto. Nos lle pode decir... Xa temos noticia. Pois, eso mismo, xa teñen noticia. Poden buscar onde está o incremento das festas. Lle podo asegurar que non hai máis festas. Punto. E poden mirar claramente todo. É dicir, o que máis, decía antes a portavoz de NUCA, é que hai outra forma de actuar. Claro que hai outra forma. Ahora os colectivos, antes había un desfase en gasto de magostos e nos lle dixemos a cara a todos os colectivos e hai unha convocatoria por concurrencia. É dicir, todo eso se vai mellorando pouco a pouco. E cada vez máis, explicámoslle a moitos colectivos que se teñen que dar de alta para poder acceder ás liñas de subvención, porque moitas veces hai que pagar e colaborar con axudas indirectas porque hai colectivos que, en este caso, pois non se dan de alta. E que? Bueno, e que cambia eso no gasto? E que quere, por exemplo, que a Comisión de Festas de Vilariño, por exemplo, no ano pasado, lle digamos que non por non estar dado de alta. No, é que vostede lle gusta decir unha cousa no bar e no furancho e despois lle costa decila nun pleno. Ahora día contraria. Non é a contraria. É increíble. Igualmente, pero... Sabes cal é o problema? Que se dan máis cartos con subvencións indirectas que coa línea de no, concurrencia. está equivocado. Súmeo. Non te preocupes, que Súmeo. E yo recordo decir que moitas veces vostede mismo solicita esas axudas indirectas. Está grabado, vou traer. Por eso, pois perfecto, pois súmeo. Igual e a outra cousa, simplemente, me gustaría que o portavoz do Partido Socialista, xa que dixo que era mentira, lle pido, ou se non o pido eu, pero mellor que o pida vostede, porque foi que iso afirmación, que lle pido un informe ao tesoreiro para demostrar se é verdade ou mentira que vamos a forrar preto de 300.000 euros máis 70.000 de amortización a operación que aquí presentamos. Yo invito a que o pida vostede, se non... A forrar ou amortizar? A forrar. A forrar. En intereses? En intereses. Sí. Vale? Non se lo cree ni usted. Pídao. Sí. Si non, me lo pediré eu. Vale, pois pídao. Vale, e espero que se o pida, me pida disculpas públicamente. Sí. Si non, vou non pedir eu. Eu non teño problemas en pedir disculpas cando me equivoco. Doulle de plazo hasta o próximo pleno. Dame de pedo. Perfecto. Pido a vostede. Pues claro que vou pedir, pero despois non diga... Doulle de plazo. Perfecto. Pero vamos a ver. Perfecto. Para demostrar que unha vez máis mentiu. Sí. Perfecto. Moi ben. Votamos. Votos en contra. En contra. Na aprobación da operación. Sí. Pero do préstamo, non das beirarrúas, do préstamo. No préstamo. No, mira. O préstamo, voy a ler, é para pagar, porque para pedir un préstamo hai que justificar. Sí. Inversión sin crédito, convenio de aceras de Campelo, sentencia de revisión de precios de COPSA, actuacións adicionales sobre espacio coworking, mellora
do Parque Costa Xirálde, construción dos baños públicos en Praia Cabeceira e compensación camiño de Vilanova e ampliación da memoria RAN e derrama edificio Plaza da Granxa. Aquí está a memoria que vai acompañada no expediente. Se vostedes queren votar en contra dos veciños de Campelo e dos veciños de Lourido, esa é a súa responsabilidade. Viña no expediente, porque vostedes, como sabrán que son tan bons xestores, cando traes unha operación de préstamo, unha operación económica, ten que vir justificada. Non quere decir que aquí o equipo de goberno pode decir vimos a pedir 1 millón de euros para deixalo aí. No, hai que traer justificado para onde vai a ser a inversión. Non me digas, sí, carai. Claro. Eso descubriron agora. Ora, e vostedes o que van a facer, por eso lle molesta, van a votar en contra dos veciños de Lourido e dos veciños de Campelo. Sí. Perfecto. Bien. Votos en contra. Un momento. Pido aclaración porque... Un momento. O reglamento orgánico establece claramente que antes de solicitar a votación do punto, o presidente ten que ler o punto que se somete a votación. É unha cuestión de orde. Entón, en vez de facer chambonadas que acostuman a facer Sin ningún problema. trampas e milongas, Sin ningún problema. vale, pois cumpla a lei. Sí. Claro. 1838/2025, concentración de préstamos, exercicio 2025. Perfecto. Moi ben. E como no expediente está todo o que teñen, e xa está. Logo, Vamos a votar o punto que acaba vostedes, voten vostedes o que queiran. Como o expediente está para poder trasladar os colectivos, non hai ningún problema. Ben, votos en contra? Moi ben. Votos a favor? Esa é a diferencia. Que nós estamos a favor de facer as beirarrúas de Campelo e o Parque de Lourido. Do préstamo, está a favor do préstamo. Unha pena. Veña. Unha pena. Punto 4. Expediente 1842/2025. Modificación de crédito 17/2025, suplemento de crédito financiado con préstamo. Sí, a proposta tamén foi dictaminada pola Comisión de Parlamento. Vale. Alguna intervención? Sí. No. Sí, bueno, como seguimos falando do préstamo, estes puntos son vinculados ao mesmo, son, bueno, non o explicou o presidente, pero bueno, son facturas que están pendentes de pago, ¿no? Que están pendentes de pago dende decembro de... Perdón, é o seguinte punto. Son inversións que están pendentes. O que queríamos facer constar é un pouco, bueno, pois o fío do que estabades falando e o que decía, que como seguimos falando desta operación, o primeiro para que quede claro, porque, bueno, como presidente, a veces mal usas a túa quenda a hora da túa intervención, porque sempre obrigas a que teñamos que apelar. É dicir, ti como presidente tes que expoñer, nos votamos, pero sempre aproveitas para facer apelacións á oposición. Entón, aproveitar tamén para decirche, ou para decirlle, que eu creo que o que quedou demostrado é que en Poio se facía unha boa política económica. O que se facía por parte do Partido Popular era un mal discurso. E aquí facíanse festas, claro que se facían festas, pero sabe a diferencia entre vostedes e o que facíamos nós? Que sabíamos facer festas, sabíamos colaborar cos colectivos, vale? Porque había unha colaboración e un incremento en todo o que tiña que ver cos colectivos e, aparte, algo moi importante, tiñamos o Concello a punto, tiñamos o Concello limpo, tiñamos os espazos verdes en condicións óptimas, tiñamos as praias preparadas e tiñamos o Concello como temos que telo. E iso yo pode preguntar aos veciños que están na rúa. Entón, nos facíamos política económica, pedíamos préstamos tamén cando era necesario. Por certo, tiña que escoitar os discursos que tiña vostede cando estaba aquí. Había que poñerlle, vir cun móvil, poñerlle o discurso, cando falaba vostede ou cando falaba o seu portavoz de Facenda, o poñíamos aquí no micrófono e, bueno, poderíamos escoitar o que pensaban vostedes da operación de crédito, ou acaso as operacións de crédito que traíamos nós non viñan xustificadas, ou acaso non eran para facer inversións.
Que pasa? Que cambiamos. Antes pensábamos unha cousa e agora pensamos outra. O que estamos en contra é da súa política económica e, sobre todo, algo que non se debe de permitir é a incoherencia. O que non pode ser é dicir que todo está mal, que se está facendo unha mala xestión económica, vir aquí e ainda facer as cousas peor. Iso precisamente é o que non lle compra a ninguén. Vostede pode decir o que queira, pode manipular o relato como queira, pero iso non lle compra ninguén. Mire, a min pareceme moi importante que os provedores cobren todas as facturas, creo que despois vamos a ter o seguinte punto que para iso, ou inversións que teñan que estar pendentes, porque sobre todo o que temos que ser é un exemplo á hora de pagar. Vale? E o que non vamos a ir en contra de que se executen eses pagos. Mais nada, continúo na seguinte intervención. Moi ben. Intervención do Partido Socialista. Sí, aquí hai unha modificación de crédito para pagar facturas, facturas pendientes, facturas que veñen de atrás, facturas súas, vale, porque é un procedimento normal. Vale, inda que están metidos no crédito, nós estamos a favor de que se paguen as facturas. Dase conta que unha cousa é o crédito e outra cousa diferente é a aprobación das facturas. Bueno, pois nós estamos a favor do pago das facturas. Igual que estamos a favor da vivenda protexida, que presentamos unha moción e vostede votou en contra. Entón, vostede está en contra da vivenda protexida. Dase conta do uso pernicioso que fai da linguaxe e como utiliza a linguaxe de maneira sectaria para generar controversia e para generar dúbidas e para que non se fale claro sobre os asuntos. Sempre di unha cousa e a contraria, non? Como fixo hai un rato, non? Empeza o discurso con un discurso, ve que se equivoca e na mesma frase xa cambia o discurso. Esa capacidade que ten de mutar é sorprendente, a verdad que se non fora tan cuestionable para un alcalde, sería admirable. Gracias. Moi ben. Pois nada, isto unha vez máis, inda que aquí se fala de facturas de decembro, de non sei canto, pois aquí están claras. Esta é do 27 do 3, que traballos para iniciar en febreiro e marzo pintado de viais, e a seguinte factura é o traballo do peche da finca do parking de Lourido, que, como vostedes sabrán, era un compromiso que vostedes adquiriron co propietario. E nós, unha vez máis, por responsabilidade, entendemos e debemos de ser, pois, en este caso, respetar as palabras e os acordos doados. Vale? Logo, é dicir, nós o que facemos é votar así. Eu sei que vostedes ahora podenlle dar as voltas que queiran, dicir, cando se pide un préstamo ou cando se fai unha operación ten que estar justificada para o que, e estaba no expediente. Eu sei que non van a ter fácil ahora para ir diante da cara da Asociación de Veciños de Lourido e dicirlle, non, votamos en contra da financiación para facer, en este caso, a reforma do Parque de Lourido. Non é fácil, non é fácil. Nós, cando vostedes trouxeron aquí a reforma de Montebaldío, votamos a favor. Vostedes recordan? Pois está, e votamos a favor porque creíamos que era, pedíamos un préstamo para facer as pistas de Montebaldío. Pois sí, claro que sí. Vostedes, ahora, eu sei que decir, que lle van a decir os veciños de Campelo? É dicir, vostede que vive en Campelo, o señor Xulio que vive en Campelo, é dicir, que lle van a decir? Votamos en contra, é dicir, queríamos as aceras, pero non as queríamos pagar. É difícil eso, Logo, para licitar, primeiro hai que aprobar a partida. E despois hai que, en este caso, facer. E ter os cartos. Sabe o que nunca vai a facer o que lle fala? O que fixeron vostedes. Mire, vostedes andueron en campaña con un proxecto por San Salvador e por Viñas. E vamos a facer unha reforma de 1 millón de euros. Xa en campaña, vostedes xa daban por feito eso. Unhas bases que aprobou o señor Gregorio. Un proxecto que presentou, sendo, en este caso, concelleiro o señor Gregorio. Como perdeu, o señor Gregorio, como diputado en funcións, lle denegou esa subvención aos veciños de San Salvador. Está facendo unha acusación moi grave. Ningún problema. Como é público e como hai un acta, non se preocupe. Recolla. Logo, vostede mesmo, si mira como foi a resolución, por non acadar a puntuación mínima. Logo, que sucede? Non sei se a incompetencia é maior por non ser capaz de presentar un proxecto que acadara a puntuación mínima ou por vostede mesmo en funcións denegar esa subvención para
poder facer esa actuación en viñas. Esa é a realidade. Logo, vostedes o teñen difícil. A ver como se presentan agora ante os veciños de Lourido dicindo que votaron en contra de reformar o Parque de Lourido, que é unha demanda histórica. Levan anos demandando isto. Vostedes, por cuestións políticas, porque están demostrando co seu voto que o que lle interesa é máis a política que os intereses dos veciños. Vale, vostedes libremente votan en contra. E tamén votan en contra, e o saben, de facer os baños de cabeceira e votan en contra da financiación para poder facer as beirarrúas de Campelo. Esa é a realidade. Porque podemos decir, eu quero facer un centro de día, eu quero facer... Pero para poder facer e para poder licitar hai que ter a partida económica. E hoxe é o que votamos aquí. E vostedes, por moito que queiren pintar e por moito que queiran ler o encabezamento, o que queiran, como expediente completo e está aí para poder entrar en él sin ningún tipo de problema e hai que presentar unha memoria para que se pida o préstamo, vostedes votaron en contra de reformar o Parque de Lourido e votan en contra de facer as beirarrúas de Campelo. E xa está. O mellor, lle sae ben. Pois xa está. Nos o temos claro. Votamos a favor. Eu quería saber que lle decía a vostede aos veciños cando aquí truxemos un préstamo e vostedes votaron en contra de todas de ese préstamo que truxemos aquí. Cal foi? Quería saber, para que era? No, perdón, quería saber que vostede me dixo o préstamo no que votou a favor, pero lle podo decir moitos dos que votou en contra. Estou no meu turno de intervención, respéteme se non lle importa. Entonces, explíqueme vostede como lle explica aos veciños cando aquí traíamos préstamos donde tamén había débedas con provedores que había que pagar e inda así con período de pago de menos de 3 meses e aquí vostedes votaban en contra e quería saber que lle explicaba vostede aos veciños. E fala tamén, ao fío, fala tamén de promesas electorais, que falaba antes e decía non, porque nos prometemos cousas aos veciños e precisamente traemos este préstamo para cumplilas. E vostede lle prometeu aos veciños que iba a executar o próximo centro de saúde en Poio? Ou non era unha promesa electoral que poida traer? Digo, porque fala de promesas, pero esa non a inclúe, e non menos importante das que están aquí. E mire, a min, cando me pregunten os veciños de Campelo polo préstamo, sabe que lle vou a decir? Que o que non se pode utilizar a xustificación de facer unha obra aos veciños de Campelo, por certo, unha obra que xa estaba de antes e que tivemos que esperar a que houbera un goberno de esquerdas na Diputación de Pontevedra para que se puxera en marcha, porque mentras estivo gobernando o Partido Popular tivo bloqueada esa obra e tivo que chegar un goberno de esquerdas para que esa obra se puxera en marcha, entende? E o que lle vou a decir aos veciños de Campelo é que non se pode vir aquí e usar investimentos para xustificar a súa mala xestión. E o que non vou facer é o que facía vostede, ser incoherente, decir unha cousa e logo facer a outra, precisamente o que fai agora. E busque vostedes as actas do pleno donde vostedes viñan aquí e votaban en contra do presuposto e decían que era, votaban en contra do crédito, decían que había unha mala praxis e agora ven ustedes aquí dando leccións de que ten que ser e ademais malusando o noso voto. E mire, vou decir claro, estamos en contra da súa xestión económica, estamos en contra en que necesite pedir un terceiro préstamo en 2 anos de goberno. Non llo vamos a votar a favor. E estamos a favor de que os provedores e as pequenas empresas de Poio non teñan que sufrir a súa mala xestión económica. E por iso vamos a votar a favor de que se lle pague. Esa é a diferencia. A ver se o entendeu ben e se non que quede por escrito. E agora enrede vostede como queira. Pero a verdade ten un camiño solo. Só hai unha definición para que vostede fai, que é mezquino. O que vostede di de viñas é dunha mezquindade insoportable. Eu tramitei desde promoción económica, cousa que non fan vostedes, centos de subvencións. Algúnas salen e outras non salen. E como diputado provincial impulsei para apoio o proxecto de Campelo Porto Santo, que está executado. Impulsei o proxecto de Campelo a Seara, que ora vostede di que eu non quero facer cando o proxecto o redactei eu e ora vostede quere facer a mitade do proxecto. Impulsei o proxecto de Besada, impulsamos a PO 308, impulsei
os dous paseos de Raxó, as dúas sendas, por certo, obra que dirixiu vostede. Isto é a súa xestión. Meter as fecales na casa da xente. Isto é a súa xestión das obras. Isto é o que fixo vostede. Pasou un inverno polo medio. Un inverno polo medio, porque sei que vai botar a culpa a outra obra. Porto Santo, a Puntada, Saíñas, a Pío 308, a depuradora. Sabe o que decía vostede con respecto á depuradora en campaña electoral? Gregorio Agís minte coa depuradora como minte con todo o demais. A depuradora, a finales de agosto ou setembro, estará funcionando. 29 millóns de euros. 29 millóns de euros dunha depuradora en Sanxenxo, que vostede decía que tiña que ser en Pollo. Decía que tiña que ser en Pollo. Sigo. Anafáns, Xubiño, Lameiriña, Chancelas, o proxecto da Seara, que é outro, como que non saleu de Viñas. Decir que eu frenei o proxecto porque non salín elexido, hai que ser mezquino. Cando vostede sabe perfectamente, o que pasa que é mezquino. Sabe perfectamente que é unha cuestión técnica, que son os técnicos e hai unha mesa técnica que é a que valida as puntuacións, na que nos políticos non estamos representados. E que vostede acuse de eu frenar un proxecto para apoio, hai que ser cutre. Por certo, a vostede é imposible que un proxecto lle decaiga, que soliciten unha subvención e non lla den, porque non a solicitan directamente. E nós, aquí, desde que estou eu en promoción económica, solicitamos centos de subvencións. E saliron moitísimas. Nunca se executou tanta obra na historia de Pollo. Nunca. E, por certo, esa depuradora que vostede oculta, da que vostede non fala, que era todo mentira e fume, estará operativa na primeira fase funcionando a finales de agosto ou inicios de setembro. Vale? E ainda non pediu perdón por todas as mentiras e mezquindades que fai. Hai que ser ruín. Moi ben. Mezquino, ruín, bueno, pois moi ben. É dicir, eso é, cada un utiliza os argumentos. Decían por aí que cando unha persoa ten que recurrir ao insulto que non ten argumentos políticos. Ben, non pasa nada. Portavoz do NG, Marga Caldas, me parece moi ben o discurso, pero é un discurso que queda totalmente desacreditado da forma que marcharon vostedes daqui. Vostedes sei que fala cos provedores. Sabes con cantos provedores teño que falar eu que despois de perder o goberno vostedes non lle collían o teléfono? Sabe? Porque eu tuve que falar con bastantes provedores que vostedes non lle collían o teléfono. Porque vostedes cando marcharon deixaron aquí sin pagar máis de 1.300.000 euros en facturas sin pagar. Que este goberno que está aquí non lle preguntou quen lles había firmado, porque algunhas incluso estaban sin firmar. Vale? Logo, este goberno que está aquí, podíamos facer o que fixo Porriño. Podíamos coller todas esas facturas e ganou. E o Concello de Porriño gañou. Levou a Fiscalía todas as facturas e como non tiñan concertado as súas partidas, non tuveron que pagar. Vale? Pero nós non fixemos eso. Nós collemos as facturas, nos fomos reunindo cos provedores, porque moitos deles eran veciños de Pollo, e dixemos, vos vamos a pagar. E lle pagamos o que vostedes deixaron sin pagar. Vale? Eso é o que fixemos nós. Logo, por moito discurso que me queira dar, leccións ningunha. Porque nós o que fixemos foi pagar o que vostedes deixaron sin pagar. Ben, e despois, nos dio o portavoz do Partido Socialista, nos fixo aquí unha mención, unha relación de obras, só lle faltou unha cousa, que vostedes nesta casa e neste goberno estuveron 28 anos. 28 anos. Logo, os veciños tendrán que valorar se todo o que relación de que dixo e demais é suficiente ou non. E despois, home, por favor, non me interrumpa. A ver, eu lle consisto que me chame ruín, que me chame mezquino, que me interrumpa, lle permito todo. Hasta lle permito decir que vostede foi o protagonista da obra de Raxó cando votou en contra da modificación. Decir, cuidado, que isto... E respecto a Raxó, está claro, vostede se senta ali e nós non queremos ningún protagonismo. A xente que, en este caso, Ramón Encinas, Gregorio Agís, Avenida da Praia, Ángel Moldes, xa está. O mellor feito que vostede dixou en Raxó é a barandilla de Xiorto. Esa creo que é o maior éxito e o maior, en este caso, orgullo que teñen os veciños de Raxó. Ben, pois, perfecto. Logo, lle volvo a decir, por moitas voltas que lle queiran dar, nos, hoxe aquí, o que traemos é actuacións para mellorar o noso Concello. E as vamos a seguir traendo, as vamos a seguir mellorando o noso Concello, porque o noso compromiso é claro, dar resposta ao que vostedes non foron capaces de facer durante 28 anos. Esa é a diferencia.
Moi ben, votamos. Votos en contra. Votos a favor. Punto 6, ¿verdad? Punto 5. Punto 5, expediente 1843/2025, modificación de crédito 18-2025, crédito extraordinario financiado con préstamo. Sí, tamén a proposta foi dictaminada pola Comisión de Facenda. Alguna intervención? Sí. O fío da anterior intervención, vostede preguntábame a que crédito me podía referir eu de que vostedes votaran en contra. Un deles, por exemplo, ano 2021. Vale? Vostedes votaron en contra, votaron en contra de melloras para as infraestructuras deportivas, tamén incluíamos o convenio da Avenida para a Barca, incluíamos a compra de terreos do centro, bueno, do que ia ser o futuro centro de saúde e tamén incluíamos moitas facturas de pagos a proveedores. Sabe que decía vostede? Sabe, acórdase E te podía dicir o que sucedeu despois, porque Sí. acertei de todo. Sí, seguro. Bueno, este pode ser un exemplo. Se tiveramos máis tempo para este punto, poderíamos seguir poñendo máis, pero entonces nos enredamos, porque igual para o seguinte pleno que fago é recapitular todas as actas, entonces pedirlle ao secretario que establezcamos máis tempo no pleno e empezar a contar todo o que decía o actual alcalde cando era portavoz da oposición. Pero mire, é curioso, non? Porque vostede decía que non se podían pedir préstamos, que había que tramitar axudas a través de fondos europeos, que había que tramitar axudas a través da Diputación e non recurrir ao préstamo. Esa era o argumento. Eu o que lle quero decir aquí é demostrar a incoherencia que ten vostede, porque vostede agora ven a decirnos que estamos en contra de todas as inversións que se traen aquí. Eu digo, estaba vostede en contra en todas as inversións que viñeron naquel prego, por exemplo, este ano, que vostede votou en contra, dicindo que había que tiñamos que ter outra maneira de autofinanciarnos. Entonces, cambio yo conto. Entonces, cambio conto. A vostede cambio yo conto cando está aí e cando está aquí. Entonces, conteme o que queira. Vostede di, leccións ninguna. Home, a hemeroteca está aí e lle de traer máis. Porque aquí votar a favor, lembran que votaron as pistas de Montemaldía. Por certo, que a día de hoxe siguen sen executar. E vostede mesmo dixo que había un préstamo para elas. Máis nada. Moi ben. Sí, e ao fío desto. Non é Ramón Encinas Gregorio e zona portuaria de Raxó Ángel Moldes, non. É Gregorio e Gregorio. Ángel Moldes executouna. Executouna e generou o lío que generou. Pero ese convenio se firmou con nós. Moito que lle pese. Por certo, vostede, cando a Xunta quería facer a metade do proxecto, que era vergonzoso, cos seus colectivos defendendo de maneira contumaz que se fixera a metade, vostede defendendo que se fixera a metade. E me acusaba a min de estar en contra do proxecto. E gracias a mí se conseguiu que se fixera todo. Porque facían a baixada, deixaban tal cual. E tuveron que modificalo, está aí a hemeroteca. Eso é a súa xestión e o que vostede defendía os intereses dos veciños de Raxó e de Pollo. Vostede, do que está executado hasta día de hoxe, poquito, é todo herencia. Do que vostede fixo, agora son algún murete e algún asfaltadiño, pero poquita cosa, Calquer obra relevante que se poida ver non é mérito seu, ninguna. E se non, dígame cal. Bueno, me pode enumerar muretes e saneamentos para unha casa por valor de 80.000 e cousas destas, pero pouco máis. Sí, Romador. Sí. Empezando polo último, yo volvo a decir, foron 80.000 non por unha casa para as tres, e estou orgullosísimo de facer esa obra. Orgullosísimo, porque levaban 16 anos esperando. 16 anos esperando. Portavoz do BNG, señora Marga, quitou, é que vostedes sempre se meten cada charco tremendo. Decir, vostedes saben que acabou os cartos daquel convenio famoso que nos digo que votamos en contra para as virarrúas da Barca? En que acabou? Para pagar facturas. Porque vostedes, nos vimos aquí
Para as beirarrúas de Campelo, o que fixemos primeiro foi firmar un convenio, sabemos que se vai facer, e agora traemos a financiación. O que está claro que eu non lle vou a votar a vostede a favor de pedir un préstamo sin ter un convenio firmado. E o tempo me dou a razón. Vostedes colleron todos os cartos do convenio das beirarrúas da Barca e o que fixeron con el foi unha modificación para pagar facturas. Ben, antes Xa de que está. estivese parado. Logo, ao final o tempo nos dou a razón. Eses cartos non eran para facer, porque sabían. E demostra máis cousas. Demostra que cando se ven aquí a pedir un préstamo hai que justificar por que se pide. Logo, vostedes o que non querían é decir pedimos un préstamo para pagar facturas. Como intentaron disimular? Dicindo que era para un convenio da Barca que non existía e co paso do tempo quedou demostrado cunha modificación e todos eses cartos os utilizaron para pagar facturas. Ou non? Pode repasar. Pode repasar. Porque eu tamén estaba aquí. Vale? E mire, e lle fago outra pregunta. E con ese préstamo pagaron os terreos do Centro de Saúde? No. En vísperas de eleccións, vostedes sabe como pagaron o terreo do Centro de Saúde. Que tuveron que facer? Non sei, digamos vostede. Pedir outro Eu despois préstamo. na miña intervención falo. Claro, pero iso é así. Non se preocupe que lle vou a contestar. Eu son moi malo para non gastar minutos. Pos nomes son non me da ben, pero por resto teño bastante memoria. Logo, o teño claro. Xa se ve. Logo, o teño claro. Logo, señor Gregorio, siga enfadado, home, este tranquilo, home, que decir, a vida son 2 días, hai que ter outro planteamiento, é dicir, non se preocupe. Está aí envenenado e enfadado cos veciños de Pollo, é dicir, por moito que vostede queira decir, lle costa poder chegar a defender que vostede defende os intereses dos veciños de Pollo e moito máis decir que defende os intereses dos veciños de Raxó. Lle costa. Sabe por que lle costa? Porque creo que nas últimas eleccións 67 votos me parece que tuvo ali, en Raxó. Vale. Todo fía aos votos, Non é eso, é dicir, eu non fío, é dicir, eu o que fío non é eso, é dicir, é que vostede a mí me pode acusar do que queira. E pode inventar unha realidade paralela. Creo que tamén andaba dicindo en campaña que iba a quitar 9 concelleiros ou 8. Pero despois hai outra realidade. E a realidade é a democracia. E a realidade é o que queren os veciños. Logo eu podo vir aquí e decir o que queira. Pero ao final, quen me van a valorar son os veciños. E punto. E os co seu voto van a decir se o fixemos ben e se o fixemos mal. Pero o que si teño claro é que ata o último día non vamos a quedar coa duda de poder facer actuacións. E por eso todo o que se traio xa aquí é para poder facer actuacións. Beirarrúas de Campelo, baños en Cabeceira, para a reforma do Parque de Lourido, e o vamos a pelexar e o vamos a conseguir. Tamén decían algúns por aí, a reforma do Parque de Áncar, eso, é dicir, nunhas semanas empezan as obras. E iso é a realidade. O que outros prometeron durante moitos anos, nós o facemos realidade. E así seguiremos traballando, con esforzo e con dedicación. Sí. Nada, sobre a súa intervención, agora que estou na que... No, que estaba mirando a Rocío, pensei que me estaba dicindo algo sobre a intervención. Ahora que estou na miña intervención, o fío do que decía vostede, entonces é que vostede é talentoso para darlle a volta, para enredar, ten un talento, hai que decirlo, que vostede ten un talento que, bueno, que podía ben explotalo, porque ese talento para darlle as voltas ás cousas non é doado ter. Pero que aparte diso, debe de ser visionario. É dicir, vostede estaba naquel pleno, estaba votando todo o que traíamos naquel crédito, que, por certo, se traía outras moitas máis cousas, e vostede xa era visionario en saber que non se iban a executar o convenio das beirarrúas. O mellor igual tiña que saber o porqué, non? O mellor igual tamén tiña que saber o que tiña que saber o porqué. É dicir, que vostede xa miraba moito máis do futuro. Mire, volvo a decir o mesmo. Vostede aquí votou en contra. Traíanse proxectos e traíanse inversións que eran importantes para os veciños. Se ese convenio non se levou a cabo no ano que tiña a súa previsión, obviamente eses cartos se teñen que destinar para outras inversións. Non pretenderá vostede que os teñamos aí parados. En todo caso, outras inversións que se fixeron era tamén contando co seu voto en contra. Entonces, noutro pleno, non se preocupe que lle traerei un listado de todas as inversións que vostede
votou en contra. E logo tamén hai que recordarlle a todos os veciños de Poio que o actual alcalde tamén votaba en contra de esas inversións. E non dese crédito, senón de outros moitos. Entonces, vostede siga enredando, siga sendo visionario, porque xa sabe o que vai a pasar no futuro, xa sabe como se vai a executar todo, sabía que el día no pleno xa miraba o futuro, e siga dándolle a volta, enredando para non poder reconocer que o que vostede criticaba é o que agora exixe que nos lle votemos a favor. E, ademais, lle fallo subconsciente, porque vostede aquí dixo que vostede o que querían era traer facturas que estaban pendentes de pago e tamén poñían inversións. E hoxe, o que fixo vostede hoxe tamén iso. Pode ser, o mellor igual lle fallou o subconsciente e o que estaba pensando é xusto tamén o que fixo vostede hoxe. Traer facturas pendente de pago para podelas pagar e tamén xustificamos inversións que son necesarias para os veciños e así xustifico o crédito e, ademais, apreto a los de la oposición para que me lo voten a favor. Pois vai a ser que non. Vai a ser que non. Mais nada. Sí, ten a palabra por Partido Socialista. Señor alcalde, o convenio da Barca é un capítulo máis no bloqueo que vostede exercía sobre os proxectos da Xunta, que é sangrante. Os proxectos que faltan por executar en Pollo, mayoritariamente, pero con un sentido completamente aplastante, é dicir, todo o que é importante neste municipio depende do Partido Popular e depende da Xunta de Galicia. PO 308, PO 303, a depuradora hasta que veu o Estado e o resolveu o Estado, porque vostedes puxeron todo o posible para que non se fixera, polígono de Fraga Moreira, chegaron a crear unha comisión para tumbalo, centro de saúde, inversións en saneamento, cero en inversións en saneamento. E a PO 307 é un exemplo máis desa castigo, pero que se nos vamos á Diputación, cando se executan os proxectos dos viales provinciales, cando a Diputación pasa a un goberno só e BNG, porque antes a estrada de Campelo daba verdadero asco, era insoportable o número de accidentes peligrosísimos que había todas as semanas, a diario, e a vostedes lle daba igual, porque para vostedes era importante o que pone manifesto sempre nos plenos, o voto. Para vostede o importante é o voto, e cuantifican todo en base ao voto. Entón, claro, prefieren bloquear, castigar, ao final non están castigando o goberno, están castigando os veciños, pero a vostedes eso lle dá igual. E a realidade é que o que falta por facer, o que está pendiente, todo depende do Partido Popular. E depende de tantos anos de bloqueo. E especialmente desde que está vostede. Porque isto non pasaba antes. Antes os dirixentes daqui acompañaban aos políticos incluso a Xunta. Vale, público e notorio isto. Pero con vostede non. Con vostede era que se... Como era aquelo de... Que se venga abajo España, que ya lo levantaremos nosotros, ¿no? Vostede esa filosofía del señor Montoro, cuanto peor mejor, e se se cargan o goberno, o coste que sexa, me dá igual, porque o importante é o poder polo poder. Eso é o seu objetivo. Ben, vamos a ver, portavoz do BNG. A diferencia do procedimento, é totalmente contrario ao que facemos agora, o que fixeron vostedes. É dicir, vostede ahora mesmo hoxe sabía perfectamente se van a facer ou non, porque fai xa uns meses veu o convenio das Virarúas de Campelo, votou a favor dese convenio e hoxe ven a financiación. Logo, non ven primeiro a financiación e despois a ver se se fai. Non, primeiro temos a seguridade que se fixo, que se vai facer. Firmamos o convenio. E despois a financiación. É dicir, logo, sin cartos non se poden facer as Virarúas de Campelo. Home, si vostede, eu lle aplaudo, é dicir, si vostede é capaz de facer as Virarúas sin financiación, é dicir, o 80% paga a Diputación e o 20% o Concello. Hai que aportalo e punto. É dicir, por eso mesmo, non, vostede, claro, forma parte da corporación e vostede libremente votou en contra da financiación para facer as Virarúas de Campelo. É a súa decisión, Por moitas voltas que lle queiran dar, mire, cando vostedes estaban aquí no goberno, a administración que máis inversión fixo en Pollo era, cando gobernaba o Partido Popular na Diputación, foi a Diputación e a Xunta de Galicia. E aí están os datos para sumar cantidades e nos presupostos e demais anteriores. Que sucede? Di aquí, ustedes todo lo ven por el voto. Home,
señor Gregorio, a xente non é tonta, e nós podemos vender a xente todo o que queiramos. Pero, ao final, os políticos o que buscan é o voto, ou non. Vostede non. Vale, vostede non. Home, logo seguramente vostede fusionou dous partidos por amor ou por cariño. Vostede fusiona dous partidos para intentar sumar e intentar acadar máis votos. Pode sair ben ou sair mal. Pero, oiga, o que non nos podemos é reír dos veciños. Calquer partido político, ao final, o que busca coas súas accións é que eso se transforme en votos. Vostede igual di que non, eu digo yo que sí. Nós, cando pretendemos facer as beirarrúas de Campelo, o que pretendemos é que os veciños de Campelo queden agradecidos e, cando sexan as próximas eleccións, que nos voten. Cando propoñemos facer o Parque de Lourido, o que queremos é que mellore o día a día dos veciños e dos nenos e nenas de Lourido e, cando chegan as eleccións, que nos voten. E así con todo. Pero a min, o falo claramente. Os veciños son intelixentes, o que non podemos é pretender rirnos deles, logo vostede que fai? Fai as cousas para que non lle voten. Ou vostedes, cando nos critican a nos como goberno, o fan para que a xente nos vote máis. Non, a oposición fai a súa labor, o goberno fai a súa. E punto, vostedes coa súa labor pretenden nas próximas eleccións acadar votos e nós coas nosas accións pretendemos acadar votos. E así, non hai máis. É que é a ciencia da política. O demais é falar por falar. Logo, volvo a repetir, nós, desde o goberno, vamos a seguir facendo todo o que sea necesario para seguir traendo inversións e mellorando día a día dos veciños no noso concello. E así vamos a seguir traballando. Moi ben. Votamos. Votos a favor? Moi ben. Sexto. Designación representantes da Comisión de Escolarización. Sí, a proposta tamén foi dictaminada por a Comisión de Cultura. Sí, eu vou a votar a favor deste punto e me gustaría facer unha reflexión ao fío de que vostede dixo. Eu creo que a política, vostede efectivamente me veu a dar a razón, é cousa de agradecer, pero non sempre un político, e menos un alcalde, toma as decisións, a veces ten que tomar decisións positivas para o seu concello, inda que lle teñan custe, e inda que iso non guste a unha parte do concello ou a maioría, porque iso de, por exemplo, que fai vostede co segundo tramo de Campelo, de non facelo porque pode generar controversia, pois é unha actitude cobarde, e un concello ten que tomar decisións e velar polo interés xeral do municipio, e o voto non o é todo. Vostede me dá a razón, para vostede o voto é a lei, e o recoñece abertamente. Eu creo que non, é dicir, os grandes políticos que pasan a historia pasan precisamente por sacrificar a súa posición política en base a valores ou a objetivos superiores. Podemos poñer moitísimos exemplos, pero decir abertamente un alcalde que el voto es la lei, pois a mí me preocupa. Eso dixo vostede? Non, sí. O voto é la lei é unha frase súa. Sí, bueno, vale. Sí. Vale. Pero que sí, que vostede el voto e el voto. Bueno. Pois non. En calquer caso, votamos a favor do punto. Moi ben, queda moi bonito o discurso, casi nos fai chorar, pero esa é a lección que vostedes, todo ese discurso lle vale, e se o implantan no novo contrato da auga, eso é a consecuencia. Vostedes non se atreveron, porque a veces hai que tomar decisións que non gustan, e vostedes non foron capaces en 7 anos de quitar o contrato da auga por non ter a valentía de tomar decisións. Logo, a teoría é moi boa, pero lle faltou a práctica. E temos infinitas exemplos para demostrar que vostedes, por non tomar decisións políticas, non fixeron moitas das actuacións. Porque a veces gobernar supón eso. A decisión que subir o recibo. É dicir, a decisión é que nós en ano e medio fixemos o que vostedes non fixeron en seco. Xa. Por qué? Por non ter valentía política e por ter medo a perder votos. Eso di vostede. Por ter medo a perder votos. Ocultar a subida do recibo. Por ter medo a perder votos. Esa é a diferencia. Perfecto, acabo de recoñecer implícitamente. Na súa película, sí. Sí. 8 concelleiros. Votamos. Votos a favor?
No, que daquela tamén había unha realidade paralela, que había un partido que iba a quitar os de concelleiros. Pero non era antiseche, non? Non sei, non había maioría. No, pero inventa e non se acorda. Non se acorda. O problema das mentiras é... Sabes unha mentira non está. Moi ben. Ese é o pasado. Moi ben. Estamos no 2025. Votos a favor? Dicir eu 8, tal jodido non está. Moi ben. Seguinte punto. Punto 7. Expediente 272/2022. Aprobación provisional da modificación puntual número 11 do PESON para completar o vial en torno Rúa Baliña, San Salvador. Sí, a comisión, digo, tamén foi, a proposta tamén foi dictaminada pola comisión. Grazas, alcalde. Neste punto traemos a aprobación provisional a modificación puntual do PESON de Poio referida a unha parte dos terreos da antiga nave de Coca-Cola, digo así para que todo o mundo se ubique. É un paso máis despois de que en agosto do 2023 realizáramos a aprobación inicial desta modificación e conforme a legislación, pois esta foi remitida para ser informada polos distintos organismos, recibindo o último informe de costas en maio. Despois levámoslo á comisión, onde novamente poidemos aprobalo por unanimidade. En este punto require a aprobación do pleno para seguir o itinerario administrativo. Seguimos realizando cada paso que exixe a legislación, que, como vedes, é complexa, exixe un traballo arduo tamén por parte dos técnicos, os que quero agradecer o seu traballo e implicación. E con esta modificación continuamos cara ao obxectivo final, que é dobre. Por unha parte, executar un vial que garanta a conexión da área dali desta parcela de Baliña coa zona de Boavista e, como consecuencia, poderemos avanzar moito na tramitación cara ao gran paso, que é urbanizar a antiga finca da Coca-Cola con vivenda colectiva, vivenda unifamiliar, zonas verdes, viais, etc. A semana pasada aquí fora poidemos homenaxear a algúns dos grandes deportistas do noso concello e permítome fixarme neles para inspirar a nosa labor, porque o urbanismo é unha carreira de fondo que non nos permite parar, nos exixe sempre manter determinación, un ritmo constante, un gran equipo para chegar ao final. Ese é, sen dúbida, o urbanismo. Que quero insistir en que o que supón esta aprobación provisional, que espero que se produza, ou igual que foi na comisión, é que os propietarios do solo xa poderán empezar a traballar no proxecto de urbanización, que dará lugar a un número importante de novas vivendas na zona máis poboada de Poio, nun momento en que esa creación de vivenda é máis importante que nunca. Quero recordar que dende decembro do 2023, grazas a un convenio asinado entre este goberno e a propiedade da parcela, conseguimos que a veciñanza tamén poidera disfrutar de 150 prazas de aparcamento libre e gratuito para todos, un convenio que foi moi beneficioso porque de outro xeito teríamos que esperar ata a recepción da obra. Neste punto, poñemos tamén o noso modesto gran de area para a creación de vivenda e para un urbanismo responsable que beneficie a todos. E con esta modificación seguimos cumprindo os puntos do noso programa de goberno que sí, votaron os veciños para acadar máis desenvolvemento económico, máis servizos, incluído máis espazos de aparcamento, mellor utilización dos recursos municipais, máis calidade de vida, en definitiva. Este é un gran avance para os 1.500 veciños da contorna da Rúa Baliña, Avelino Esperón, pero tamén de San Salvador e de todo o concello. Isto é unha política útil, en definitiva, que dende as administracións impulsemos o desenvolvemento económico para xestionar os recursos públicos e mellorar a vida da xente. Ese foi o noso compromiso que asumimos ao chegar aquí. A utilidade pública, por tanto, desta modificación é evidente e traerá beneficios para todos, convertindo un terreo que collemos baldío e sen uso
en 2023 e paseniño imos camiñando cara ao obxectivo de convertilo nun espazo útil económica e socialmente. Garante o desenvolvemento urbanístico dunha zona con moito potencial, como todos sabemos, unha das zonas máis poboadas e con máis crecemento, e asegura que no futuro o Concello de Poio reciba unhas zonas verdes amplas e un entorno urbanizado que quedará para desfrute da veciñanza e un crecemento con seguramente novas familias e veciños que crearán un fogar no noso Concello que intentamos que o fagan no mellor lugar do mundo. Grazas. Sí, bueno, dende o Grupo Municipal do BNG, bueno, xa anunciamos o noso voto a favor, ao igual que o fixemos na comisión, e o fío do que decía a concelleira de Urbanismo, vostede falaba, facía mención ao deporte, recurría a decir que isto era unha carreira de fondo, e, bueno, pois, efectivamente, as carreiras de fondo son carreiras de larga distancia, son carreiras que requiren constancia, traballo, non son sprint que se fan de un día para outro, nin que se fan en 2 anos, precisamente requiere de un traballo anterior. Entonces, bueno, vostede moi ben recurría a esa frase para, bueno, pues un pouco para demostrarose o que se trae aquí, que é parte tamén de esa herencia que vostedes heredaron do anterior goberno. E permítame tamén facer extensivas esas felicitacións de que hoxe estemos dando pasos con estas modificacións puntuais, non solamente a vostede que rexenta a actual Concellería de Urbanismo, senón a todas as persoas que estiveron antes e que fan e que fixeron posible que hoxe estemos aquí aprobando esta modificación puntual. Entón, cando se fai extensivas as felicitacións e cando falamos de que todos os que estamos aquí somos importantes, pois será importante o seu traballo e será importante tamén o traballo que tivo a persona que estivo antes e que tamén iniciou ese expediente. Entonces, hai que dicilo todo e ademais vostede ben o decía cando falaba da carreira de fondo. E nada, simplemente lembrarlle que, bueno, cando vostede fala das malas herencias, bueno, pois esta, dende logo, non debeu de ser tan mala. Bueno, despois da película romántica que nos contou a señora Cochón, decir, se poñemos os pés na terra, ao final hai un planeamento neste Concello, un planeamento que ten previstos uns desarrollos, e hubo xa unha modificación puntual deste ámbito, e ora quedaba a continuidade do vial nun pequeno trozo dese ámbito, que é o que se somete hoxe a aprobación. Bueno, nos, cando aprobamos a totalidade do ámbito, non se nos ocurreu vendelo con tanto cariño ni con tanto talento, por eso lle quero recoñecer ese fantástico discurso e esa maravilla que nos deleitou aquí, porque a verdade é que a hora de vender son infinitamente mellores que nós, eso é evidente. Vamos a votar a favor, xa digo, a continuidade dun vial que nun tramiño dun ámbito moito máis amplo que o de Valiña e que permitirá liberar, non recordo ben, pero alrededor de 4.000 metros cuadrados de zona verde, que resulta máis que interesante para darlle continuidade á zona verde desa zona como está previsto no planeamento en vigor. Gracias. Sí. Vamos a ver. Eu percibo, penso que todos percibimos o señor Agís hoxe especialmente nervioso. E non lle vou a negar que o comprendo, Eu comprendo o seu nerviosismo, Vamos a ver, ese tramiño, un tramiño ali na área. Sí, estamos a falar do polígono 17, sí, unha zona que é necesaria para o desenvolvemento do ámbito no que estamos traballando urbanísticamente e que decirlle a señora Gis, efectivamente, unha carreira de fondo. Por que? Porque eu sempre intento explicarlle a xente que é moi complicado.
Para levar a cabo o desenvolvemento urbanístico fai falta unha aprobación inicial, aí estuvo o señor Gils, efectivamente, unha provisional e unha definitiva. É un proceso moi longo, por eso temos que vir aquí de forma reiterada e a xente di, pero volvestedes a facer, a tratar o tema de... Sí, claro, é que ata chegar ao final é unha carreira de fondo. Ben, o urbanismo ten un impacto na vida da xente moi importante. Nós queremos ser constructivos. Por iso, en lugar de poñernos a discutir, non nos vamos a poñer a discutir, e queremos avanzar de xeito que melloremos a vida da xente. E penso que nestes 2 anos, ainda non, podemos trazar unha liña que así o demostra, non? Porque comenzamos o mandato, como dicía, desatascando as 27 vivendas unifamiliares de Boavista, e hai poucas semanas xa se pudo empezar a visitar a vivenda piloto, puxemos a disposición de veciños e profesionais o visor urbanístico de Poio, e hoxe moitísimos particulares, autónomos, empresarios xa consultan as condicións urbanísticas, as posibilidades das súas parcelas, disfrutando dunha transparencia absoluta nun área tan complexa. Comprometémonos a rebaixar o IBI e ampliar as bonificacións, e hoxe xa se acolleron a bonificación máis de 70 familias, 10 veces máis que co goberno anterior, e xa está aprobada a baixada que permitirá aforrar 400.000 euros ás familias neste concello. Comprometémonos a avanzar da man dos técnicos e da Xunta no polígono de Fraga Moreira, e co goberno galego xa comezou a tramitación ambiental, avanzando máis nestes 2 anos que nos 20 anteriores. Esa liña trázase tamén entre un dos primeiros pasos que demos no goberno, a aprobación inicial desta modificación, e con este paso que damos hoxe, voltaremos outra vez con ela, a súa aprobación definitiva. Polo tanto, Poio é hoxe un concello que é mellor para vivir, para traballar, para visitar e para investir. E o urbanismo ten un papel determinante neses avances. É a realidade. E seguimos intentando facer máis con menos e aproveitar o mellor posible os nosos recursos municipais, atopando solucións en beneficio de todos. É o que nos comprometemos a non parar de avanzar. Intervención máis? Sí, unha intervención? Sí, como decía, é un trozo do ámbito, non é todo o ámbito. En calquer caso, como decía, isto ven xa dunha modificación anterior, a marxen da literatura e das boas palabras, pois é bo que se avance, porque o urbanismo é unha carreira, como é? Unha carreira de fondo. O que é importante tamén é que a veces haya fondo, é dicir, cando se fai a comisión de urbanismo, pois se traiga cos asuntos, non se convoque unha comisión de urbanismo sin asuntos, como pasou na última. Entón, nese rigor que vostede profesa e que vostede vende, pois tamén está que se convoca unha comisión de urbanismo con unha serie de puntos, pois veñan os puntos para que a oposición teña acceso. Porque a última comisión de urbanismo se celebrou porque a oposición tuvo a xenerosidade de permitir que se celebrara, porque non nos habían dado traslado dos puntos. Estamos acostumados a que pase en cultura, a que pase en outras comisións, pero que non estamos acostumbrados a que pase en urbanismo, porque en urbanismo unha das características que debe presidir o urbanismo precisamente é o rigor. Entón, nese sentido, ao máis do discurso, hai que ter o discurso ten que estar acompañado polos feitos, é o que quero decir. Ben, vou a pechar o punto, despois, con independencia de que o alcalde manifeste o que considere, como así está recollido no regulamento deste pleno. Pareceme unha vergonza, e eu quero achacalo ao estado de nerviosismo, insisto, comprensible, que manifesta hoxe o señor Agís dende que tuvo o seu primeiro turno de palabra, na primeira intervención, que xa renegou do seu presidente. Sí.
insisto en reiterar o agradecemento ao traballo de todo o Departamento de Urbanismo. Isto que acaba de facer o señor Agís pareceme, ademais coñecendo quen tivo o percance, vamos de chamar, na última comisión, que é algo puntual, absolutamente puntual, e o que existe é un absoluto rigor. Mire, a verdade é que eu viña con este tema, pois precisamente como bueno, pois vamos a ir en positivo, construir e avanzar, vale? E non quería decir nada, vamos a chamarlle que enturbiase negativo que este punto. Pero, dado que vostede acaba de facer, señora Gis, quero recordarlle que neste apartado, nesta zona do ámbito que nada, que é unha cousa pequena, que parece que non ten importancia, e sí, ten importancia no desenvolvemento de toda a área, insisto en que nós, en canto chegamos, grazas á xestión deste goberno, puxemos a disposición 150 prazas de aparcamento que en xeito ordinario sería na recepción da obra, cando sería posible o seu uso, e vostede, isto cando chegamos que foi en agosto, aprobamos isto en agosto e puxemos a disposición da cidadanía en decembro de 2023. E permítame lembrarlle, señora Gis, que en maio de 2022 dicía vostede que en cuestión de días, habilitaría o aparcamento na finca da Coca-Cola. Pero claro, é que tiña que falar coa propiedade, que era o mesmo que falar cun ministerio, era dificilísimo facer as xestións. Permítame que lle recorde, e non quería, pero visto a suciedade coa que actuou vostede, sí, cun gran funcionario desta casa, quero recordarlo, e nós, este goberno xa se reuniu varias veces con esos mesmos que era como falar cun ministerio, sabe, para traballar e para avanzar. E iso é o paso que hai que dar, os pasos que fixemos nestes dous anos. 150 prazas de aparcamento e que dentro de, menos tempo, dende logo, haberá moita vivenda, moito emprego e moito desenvolvemento, en definitiva, un futuro mellor para todos nesta zona de Poio, na Rúa Valiña. Grazas. Moi ben. Vale, votos, vamos a votar. Votos a favor? Moi ben. Eu simplemente abrir un paréntesis aquí, que se dixo de comisións, a veces escoitar cousas é que é sorprendente, é dicir, por exemplo, cando hai grupos políticos que piden comisións extraordinarias nun pleno e despois cando convocamos non aparecen e incluso hai problemas para poder celebrala porque nin tan siquiera aparece nadie para poder facer o quórum. Logo, eu non digo nada. E sobre todo que creo que é algo, en este caso, unha falta de respeto hacia un funcionario que traballa moi ben nesta casa. Ben, seguinte punto. Expediente... Mira, podo falar por alusión? No. Para aclarar o tema do funcionario? No. Non podo. Ahora, Non podo. vamos ao seguinte punto. Expediente 2033/2025, moción PP para reclamar ao Goberno o mantemento do financiamento íntegro do plan de corresponsables ás comunidades autónomas e entidades locais. Sí, grazas de novo, alcalde. Neste punto queremos traer a pleno unha moción co obxectivo moi claro, que é pedirlle ao Goberno Central que rectifique a súa decisión de recortar o plan corresponsables. Exixirlle dende esta corporación que manteña o financiamento íntegro deste plan para as comunidades, en particular para Galicia e as entidades locais, e, evidentemente, para apoio, por suposto. Como saben, o plan corresponsables é o único plan impulsado polo Goberno de España centrado na conciliación e a corresponsabilidade nos cuidados. Puxose en marcha no 2021 con ese fin de fomentar a igualdade real
transformando o modelo de cuidados tradicionalmente feminizado e promovendo unha conciliación, especialmente apoiando as familias con menores a cargo. É importante recordar que se deseñou e orzamentou sen contar coas comunidades e sen que poideran tomar ningún tipo de decisión ou de facer aportacións, senón que a posteriori se lles comunicou que eran elas as que debían aplicalo. Galicia aceptou o reto e puxo en marcha accións adaptadas á nosa realidade específica, as nosas realidades, con 3 liñas de concellos, AMPAs e entidades sociais, que permiten sufragar accións de corresponsabilidade durante todo o ano. Dende o 2021, o Goberno Central destinou a este plan 190 millóns de euros repartidos entre as comunidades autónomas por criterios de poboación, de dispersión, e a Galicia supoñía 9,3 millóns de euros anuais, cos que a Xunta puido apoiar a actividades das que en 2024 se beneficiaron 30.000 nenos e nenas, e as súas familias en toda Galicia, con campamentos, servizos de madrugadores e outros programas prácticos, non? E de sensibilización nesta materia. En Poio, por exemplo, contribuíron ao gran traballo que se está facendo dende Igualdade co Servicio Concilia de Educación. Pois ben, en maio, prácticamente a mediados de ano, o Consello de Ministros di que unilateralmente recurta o 25% do plan corresponsable, é dicir, pasa de 190 millóns para toda España a 140. En Galicia pasa de 9,3 a 6,9 millóns, 2,5 millóns menos que para máis INRI xa estaban comprometidos, con resolucións xa publicadas polo Nodoga. Un recorte unilateral, sen previo aviso, feito a metade de ano, a pesar de que os orzamentos estatais están prorrogados e inclúen a partida íntegra de 190 millóns, e o perde todo dicindo que ou se acepta o recorte do 25% ou non se dá nada. Iso non é corresponsabilidade, é irresponsabilidade. Non é cogobernanza, é unha chantaxe institucional. Como dixen, as resolucións destas axudas xa foron publicadas no DOGA, polo que non hai marxe de maniobra. O que nos propoñen é ou poñedes vos os cartos ou as familias galegas quedan sen espazos de conciliación. Outra vez vémonos afectados polas urxencias políticas e económicas, as chantaxes dun goberno de Sánchez acorralado en tempo de desconto. Creo que precisamente nestas datas non teño que indicarlles a vostedes nin aos veciños que estean seguindo este pleno dende a casa o importante que é a conciliación e o que supón poder contar con previsión e con xestión de recursos cos que poder garantir un equilibrio entre o traballo e a familia, o benestar dos cativos e a tranquilidade dos seus pais e nais, e o impulso dunha distribución equitativa dos cuidados e da responsabilidade. Por isto, pídolles que pensen nas familias de Poio, máis que na súa afiliación política, e apoien o seguinte acordo. Instar ao Goberno Central, a través do Ministerio de Igualdade, a manter o financiamento íntegro e estable do 100% do plan corresponsables, sen recortes, sen demoras, garantindo a continuidade dos programas iniciados dende 2021 e a tranquilidade das administracións responsables da súa execución. Grazas. Sí. Sí. Bueno, varias cousas sobre esta moción. Bueno, dende o Grupo Municipal do BNG e dende o BNG creo que sempre imos apoiar calquer mellora orzamentaria que supoña mellorar o que son os investimentos do Estado de cara ás galegas e os galegos, e así tamén imos criticar ou ser ríxidos, dende logo, cando se trate de que se nos recortan recursos. Pero, sobre todo, unha das cousas que tamén temos que ter claro cando falamos das administracións en xeral é falar de como afecta tamén apoio o recorte
recortes das administracións. Vostede falou agora da Administración do Estado, podemos falar tamén dos recortes que se producen por parte das xuntas, estamos falando dos servicios sociais, podemos falar do afogamento que teñen os concellos e seguramente que vostedes tamén o saben co Servizo de Atención a Domicilio, porque non hai todo ese financiamento necesario que tiña que haber por parte da Xunta. Tamén é unha cuestión que falamos da dependencia, falamos dos servizos sociais e que tamén sería moi importante que a Xunta poidera aumentar esas axudas. E digo, porque igual que hoxe vamos a votar a favor desta moción que vostedes traen, gustaríame saber tamén que se nós vimos aquí con unha moción onde solicitamos que a Xunta se comprometa a dotar de máis orzamento o servizo do SAF dos concellos, que vostedes pois tamén votarán a favor e non responderan a intereses partidarios. Pero, mire, como entendo que isto é un debate que seguramente se vai trasladar o día a día do que pasa no goberno un pouco do Estado, que ao final abrimos debates Partido Popular, Partido Socialista, e un din unha cousa e outros din outra cousa. Mire, eu creo que dende o BNG sempre defendemos un modelo económico diferente do que hai actualmente. Nos entendemos que hai outra maneira de financiar. Nos apostamos por un concerto económico, o dixemos sempre, un concerto económico que permitira aos galegos recaudar os seus propios impostos e repartir nos os nosos cartos, e non estou dicindo que estemos pedindo nada que sea extraordinario, é o que fan os vascos, é o que se fai en Navarra, e non pasou nada. Para poder facer iso, para poder ter un sistema económico e un financiamento diferente, teríamos que tomar decisións dende a Xunta, como modificar o Estatuto de Autonomía que permitiría poder levar a cabo ese concerto económico. E claro, sabe iso que non lle gusta o que estou dicindo, parece que estou dicindo barbaridades, o que vimos aquí e parece que o queremos romper todo e somos malísimos. Non, pero mire, isto é unha cuestión de sentido común, é que a xente, non, é que é unha cuestión de sentido común. Se vostede, o Estado, mire, teño aquí, porque como sabía que íbamos a falar deste tema, eu teño aquí, mire, Galiza aporta ao Estado 14 millóns de euros, para ser máis concreta, 14.920 millóns de euros. É o que aportamos todos os galegos ao Estado, iso é o que temos que pagar. Vale, pois sabe, o Estado devólvenos 10.041.000 euros. Fíxese vostede a diferencia do que nos aportamos e o que nos está devolvendo. Entonces, nos podemos vir aquí e estar falando de mocións, de que se nos está recortando en servizos sociais, de que se está recortando coa dependencia, pero é que realmente, se falamos do que realmente é a esencia, é que o sistema económico da maneira, digamos, que está, da maneira que está instaurado, pois o Estado é quen dirixe como repartir os fondos ás diferentes comunidades autónomas. Por iso nós o que facemos é abogar por un sistema económico que permita ter unha facenda galega e que nos permita xestionar a nós o que nos recaudamos. E non estamos pedindo nada que non se poida realizar, nada que vaya a supoñer ningunha hecatombe, simplemente pois nos permitiría vivir mellor e ademais permitiría que poidéramos decir, oi, pois mira, non sabemos o que recaudamos e non sabemos o que repartimos. Nos permitiría, pois, por exemplo, mellorar a educación, que non fala diso, que podemos falar o que está pasando cos recortes da Xunta, mellorar en sanidade, con todos os recortes que se están instaurando, mellorar en dependencia, mellorar, falamos de dependencia, mellorar os servizos de atención domiciliaria en todos os concellos, dotando de máis orzamento. Bueno, poderíamos facer moitísimas cousas. Entonces, en lugar de estar mirando os problemas por arriba, ás veces tamén temos que ir un pouco o que é a esencia e o centro. E non hai que ter complexos por falar. Entonces, a moción, vamos a votar a favor? Sí. Nos pensamos que, pois é unha moción pincelada por arriba que non fala do que está sucedendo realmente, e nos o que temos claro é que pois abogamos por outro modelo de xestión financiera e económica para as galegas e os galegos. Bueno, pois, a ver, este non é tema deste debate, non? O tema da financiación, pero en calquer caso, Galicia polo envellecemento da poboación
non pode ser autosostible se non hai un equilibrio territorial que compense ese envellecemento. Hai en momentos incluso máis xente percibindo subsidio e xubilación que aportando e contribuindo. Por lo tanto, ese discurso non vale. E logo non é as palabras dun contra de outro, hai unha realidade. E a realidade é que o Partido Socialista no 21 creou este plan de corresponsables precisamente para propiciar a conciliación, que era unha competencia que tiña atribuída ás comunidades e que o Goberno de España lle aporta diñeiro, lle aporta unha financiación económica que lle permita desenvolver unha serie de actividades no desenvolvemento das súas competencias como autonomía que é. De feito, no ano 25, neste ano, vai a recibir ao redor de 7 millóns de euros. 7 millóns de euros. É o que fai o Goberno precisamente un modelo onde fai corresponsables ás autonomías, é dicir, que contribúan no modelo porque estaban existindo diferentes disfuncións. Por exemplo, se destinaba os fondos a fins que non eran para os que estaban destinados esos fondos. Eso sí pasaba en Galicia. E, por certo, nos chama a atención que a vostedes lle pareza mal que teñan que contribuir co 25% ou aportar ese 25% cando no 24 devolveron un importe equivalente a ese 25% que son 2,20 millóns de euros. É dicir, son incapaces de gastar os fondos que lle dan precisamente no marco desa gobernanza para propiciar a conciliación, pero, eso sí, si no fruto desa cogobernanza, que é cogobernar, lle piden que fagan unha aportación do 25% para implicarse na execución precisamente dese programa, entón protestan. Prefieren devolver os cartos que pagalo. Bueno, pois como decimos, este é un dereito que se generou no ano 21 precisamente nun contexto delicado para propiciar a conciliación. Bueno, eu non os escoitei a vostedes durante 7 anos de goberno de Mariano Rajoy, onde estaban caladiños pola bloqueo da lei de dependencia. Estuveron completamente caladiños. Ou no 2019, cando o PP recurreu ante o Tribunal Constitucional ampliación para equiparación do permiso de paternidade e maternidade, que tamén afondar nesa política de conciliación. Evidentemente, o Partido Socialista non ten nada que demostrar no tema de conciliación, sempre foi a vanguarda, e teño aquí un listado de 20 iniciativas importantísimas que non vou a ler, pero evidentemente é unha competencia autonómica. O Goberno de Estado aporta unha cantidade económica para contribuir precisamente a que as comunidades, as autonomías, os territorios poidan desenvolver accións en materia de conciliación, e o que pide no marco precisamente do que decía vostede da cogobernanza, pois que se corresponsabilice do destino desos fondos e facendo unha aportación do 25%. Por certo, equiparable, equivalente ao diñeiro que devolveu o ano pasado, o diñeiro que deixou sin gastar do ano pasado. Gracias. A verdade é que pareceme increíbles estes argumentos, porque vamos a ver, a señora Caldas utiliza o financiamento do plan corresponsables para facer un alegato a independencia o concepto económico, vamos. E a verdade é que a ver, señora Caldas, non é cousa nosa, non é cousa do PP de Pollo. É que, segundo todos os economistas, perderíamos máis de 1.000 millóns de euros ao ano, señora Caldas. Entón, quero dicir, o concepto económico, ademais de inconstitucional, non é un debate serio, é que non é un debate serio, non o é. O que necesita Galicia é un financiamento xusto, e se exixe a Sánchez que non parece que este pola labor, así que a ver se o próximo presidente do Goberno de España fai realidade, que
debatamos seriamente sobre un financiamento de dependencia. Como vamos a poder debatir seriamente se o Goberno non recoñece os 2.500 millóns de euros que se lle debe a Galicia de dependencia? É que é un debate, non hai debate. Pois, se me quere dicir de dependencia, pois mire, hoxe mesmo a Xunta aprobou unha medida de dependencia que é enviar ao domicilio os medicamentos que precisan os dependentes. É dicir, nós vamos traballando para os veciños, para cubrir as súas necesidades. Dende logo, a miña exposición, podendo non facer alusión á realidade de hoxe, pero é que, vamos a ver, bueno, son as 9:30 e ainda non cenamos, por certo, é que se empeñan, porque é que Sánchez, que se proclamou o presidente máis feminista da historia de España, e recurta 50 millóns de euros en conciliación e políticas de igualdade. E, ademais, a metade do ano. É que o importante é eso, é que, poñendo en risco as actividades orzamentadas, as ordes de axuda aprobadas, a verdade é que foi o primeiro momento o que máis dano lle fixo ás mulleres é a igualdade. E iso é feminismo. É que sinto, pero foi o presidente da lei do solo sí e sí, é que podo estar así e non acabo máis. É o mesmo que non fai os xulgados de violencia, que se lle exixen dende os traballadores de xustiza e as comunidades. E iso é feminismo, é igualdade. Co goberno actual, no Ministerio de... Bueno, xa non quero falar do que dice que é feminista porque é socialista. É que non quero nin mentar, porque non quero falar nin de prostitución, nin de explotación sexual, que é a realidade do que se está cometendo no goberno deste país. É que, en definitiva, nos estamos a falar de cuidados. É feminista recortar a lei de dependencia e, insisto, de verlle 2.500 millóns de euros aos dependentes galegos? É feminista non dotar de financiamento a lei ela? É que, vendo que o seu secretario de organización e outra persoa da absoluta confianza de Pedro Sánchez acaba de ingresar hoxe en prisión sen fianza a petición dun xuiz, eu comprendo o estado no que se atopa hoxe o señor Agis. Comprendo. Dende o minuto 1 que se sentou na silla, comprendo o seu estado. Pero, insisto, o peor de todo é que quitanlle... Bueno, non quero ni pensar eses 50 millóns que nos quitan ao plan corresponsables, onde os van a destinar? É que non o quero ni pensar. Yo quitan as administracións, como a Xunta, que sí traballa pola conciliación e pola corresponsabilidade, que sí traballa polas familias. Insisto, hoxe mesmo aprobou poder enviar ao domicilio os medicamentos que precisan os dependentes, frente a un goberno central, pois eso, que nos debe, insisto, 2.500 millóns pola dependencia. Non se esforcen máis en salvarlle os mobles a un goberno que está na situación que está, nunha situación política e económica completamente, pois, vamos, insostible. Entón, faganlle caso ás voces cada vez maiores dun PSOE, dun Partido Socialista decente, dun Partido Socialista que pense nas persoas e no futuro, e que entenden que o seu partido precisa dunha regeneración a fondo e os españoles precisan e merecen outro goberno, esa é a realidade. Pero están vostedes a tempo de rectificar e aquí, por o seu voto, votar para que o plan corresponsables manteña o seu financiamento. É todo. Ben, vostede truxo aquí unha moción que fala de inversións, de economía e concretamente unha moción donde vostedes protestan porque o goberno do Estado se rebaixa cartos que iban destinadas para a conciliación. Ben, vale. Entón,
eu falo tamén de economía e digo, oiga, vostede protesta porque lle baixa un 15% ou un 15 ou un 20% dos cartos que estaban destinados para a conciliación. Eu lle digo, mire, é que non é que lle baixe un 15% dos cartos que estaban destinados á conciliación, é que baixan 15 millóns de euros todos os anos dos cartos que nos corresponden aos galegos e ás galegas. E vostede me di que parece que estou falando de, pois non sei, de outra cousa ou que estou falando de independencia. Non, estou falando de facer outro modelo económico que non é anticonstitucional, porque se o fora non o tería nin o País Vasco, nin tampouco tería activo Navarra, que digo eu, que tamén terán que cumplir a Constitución. Entonces, se vostede me trae unha moción que fala da política económica e de como se ten que xestionar a política económica entre o Estado e as diferentes comunidades autónomas, eu poño sobre a mesa cal é a postura do BNG. A postura do BNG é que se xestione e que o financiamento e a recadación se faga desde aquí. Por qué? Porque iso permitiría que hoxe non tuvera que estar vostede presentando esta moción pedíndolle ao Estado que non está dando os cartos suficientes para a conciliación. Por qué? Porque xa os teríamos. E que permitiría tamén? Pois que todas as empresas que teñen aquí as súas multinacionais e lle están expoliando os recursos ou non sufrimos as súas consecuencias, que poideran tributar aquí e non tributaran en Madrid, porque así nos tamén podríamos ter eses beneficios. Non estou dicindo nada que sexa nin anticonstitucional, nin estou dicindo nada que sexa, bueno, como para asustarse. Eso é precisamente o que parece que se lle quere transmitir a xente. Non, estou dicindo que hai outra maneira de poder xestionar os nosos recursos e iso faría que vostede non tuvera que traer hoxe aquí estas mocións. Por qué? Porque estaríamos repartíndonos os cartos de servizos sociais. Pero isto, sabe a diferencia entre o Partido Popular entre nós e o Partido Popular, que nós, indiferentemente de quen este no Estado, vostedes, cando goberna o Partido Popular, caladiños como petos, non din absolutamente nada. Agora, cando goberna o Partido Socialista, acórdanse de todo. Pero nós acordámonos sempre, goberne o Partido Socialista ou goberne o Partido Popular. Esa é a diferencia. E con isto remato dicíndolle que vamos a votar a favor a súa moción. Turno do Partido Socialista. A ver, aquí estamos a falar para que o veciño entenda. Aquí no 21 se lle mandou uns cartos á Xunta de Galicia para que executara as súas competencias, as competencias da Xunta. Se lle dou unha aportación económica para facer políticas de conciliación. E se fixo no 21, no 22, no 23, no 24 e no 25. E o debate é que queren máis. Ese é o debate. É dicir, que lle parece que é pouco e non queren pagar o 25%, cando é unha competencia propia. É dicir, están recibindo o que nunca recibiron, pero se queixan de que queren máis, para situalo no contexto real. E o PP, en materia de igualdade e conciliación, non pode dar exemplos, porque os permisos de maternidade e paternidade recurríronos ante o Constitucional. Recurríronos ante o Constitucional. E durante os gobernos de Rajoy desmantelouse a Lei de Dependencia, que é o exemplo máximo de conciliación e de igualdade, porque os cuidados, desgraciadamente, nun porcentaxe altísimo, os desenvolven as mulleres. E logo algo importante que quero deixar claro, señora Rocío. A min me dá asco e vergoña que haya xente que rouba. E no meu partido ni se imagina canto. Asco e vergoña. E o digo públicamente. Asco e vergoña. E sinto asco e vergoña polos comentarios asquerosos, machistas que se fan. Polo tanto, cero dudas. Aquí non hai nin chamadas de apoio, ni se fuerte, ni nada deso. Completamente asqueroso o que fixeron. Asqueroso. E non ten o apoio de absolutamente nadie da dirección. De nadie. Apestados. Vale? Por certo, non poden decir vostedes o mismo de Villares, que o abrazan e o aplauden. Vale? Degradando a víctima. Eso califíqueno vostedes se é razonable. E logo, outro tema importante, que vostedes hinchen peito. Cando a día de hoxe
a día de hoxe, teñen 30 procesos judiciais por corrupción en marcha. Hoxe, 30. E 150 altos cargos do Partido Popular implicados en temas de corruptelas, 150, non 3, 150. Me gustaría que vostedes fixeran o acto de constrición e de rechazo, de rexeitamento que fai o meu partido. Porque a diferencia é clara e evidente. Eu sinto vergoña e asco e bochorno. Asco e bochorno. Por certo, o meu partido jamais a unha persona denunciada por acoso se lle faría o enjuague que lle fixeron vostedes ao señor Villares. E degradando a víctima, por certo, porque hubo, en fin, vou macalar. O que quero decir, volvendo al asunto. O Partido Popular rexeitou o ano pasado, devolveu, como devolve fondos europeos que é incapaz de xestionar, en un número enorme, en algún departamento, hasta o 50% dos fondos europeos que ten que xestionar os devolve por ser incapaces de xestionalo, sorprendente. Neste caso, destas axudas que recibe do Estado, o ano pasado devolveron 2.200.000, que é exactamente a cantidade que terían que aportar para mellorar e para facer que este programa de conciliación funcionara tal como quere o goberno. O que fixeron vostedes é que convocan unha reunión de presidentes, convocan a todas as comunidades para falar de unha serie de melloras, plan de vivenda, de unha serie de melloras para os territorios, e vostedes o que fan é opoñerse por sistema, sin plantexar solucións. E se queixan de un diñeiro que lle dá o Estado para que vostedes desenvolvan as súas competencias. Esa é a realidade do asunto. Non lle están quitando nada, non. Están dicindo que me dan pouco, que é moi diferente. Moi ben. Cerramos o turno de intervencións. Non me dá tempo. Sí. No sé por dónde empezar. Vamos a ver, rápidamente. Vamos a ver, señora Caldas, o concerto vasco e navarro está recollido na Constitución española. Está recollido na Constitución española, vale, entonces, con eso lle digo todo. Entonces, o catalán e o galego non, vale? Entón, señora Gis, no, é que é moi importante, é determinante. Señora Gis, mañán entra en vigor a competencia sobre o litoral. Recórdolle cando vostede aquí me dicía que era imposible, que toleaba co que dicía, co que lle... Xa lle din nun pleno pasado. Vostede votou 4 veces en contra, para defender a Sánchez, Déixeme que yo recorde, Outra cousa que lle digo, honralle o que dixo do número 2 e do número 3 de Sánchez. Agora pida eleccións e xa faino perfecto. Porque a nós danos noxo a corrupción, a cometa quen a cometa. Eso é a realidade. Sí, señor, sí, dende logo. No meu caso, pola miña profesión, en relación ao señor Villares, non podo máis que respetar o traballo da xustiza. Eso é así, é da persoa denunciante, da denunciada a súa presunción de inocencia e a tutela xudicial efectiva, que son claves dun Estado de Dereito. E sobre eso, claro, ahora, tamén podemos facer diferencias, non? Que quen renunciou ao seu aforamento para defenderse como calquera outro cidadán dunha denuncia, e quen se prevaleu da súa condición política, é dicir, non utilizou a política para servir, sino que prevaleceuse da política. Vostede ben sabe que está relacionado co irmán do número 1 do Partido Socialista e do presidente do Goberno. En definitiva,
O recorte, insisto, do plan corresponsables non é un recorte máis deste goberno. Cada vez, bueno, cada un vai a súa banda, cada un vai a súa maneira, pero isto é un agravio directo ás familias, aos nenos, ás nenas, aos concellos, que na metade do ano, insisto, cando xa estaba todo publicado, todo xestionado, reciben esta noticia. Aquí, neste concello, temos uns servizos que da man da Concelleira de Benestar reciben as familias, uns servizos atención temperá, uns servizos de corresponsabilidade, o plan Concilia. Nós temos un traballo que seguir facendo e contábamos con esos fondos. Un goberno non pode gobernar así, deste xeito, recortando a metade do ano, cando xa tiña esa partida destinada de 190 millóns de euros a este contido con que xa contaban todos os concellos. Esa é a realidade. Nós o que pedimos é o voto a favor desta moción, porque votar a favor é votar polas familias, polos nenos, polas nenas, polos coidados e, en definitiva, pola igualdade real. Moi ben. Votos en contra? 1, 2, 3, 4. E votos a favor? Ben, simplemente para que nos entendan todos os veciños, decir, isto se trae aquí a debate deste pleno, mañán empezan as ludotecas, e neste plan corresponsable é onde veñen os fondos para as administracións autonómicas, tanto a galega como demais autonomías, e fai 2 semanas, de forma repentina, desaparecen preto de 3 millóns de euros que a día de hoxe o Ministerio é incapaz de decir que se reduciron neste plan e non se sabe para onde foron. A día de hoxe se sabe que se aminoraron para todas as comunidades 3 millóns de euros dese plan corresponsables, que de alguna maneira é o que contribúe para poder financiar e que os pais e nais pois paguen o menos posible, pero a realidade é que fai 2 semanas a piques de inicio, e aquí no caso de Galicia tuvemos a sorte de que esa minoración se fixo responsable a Xunta de Galicia e non vai a repercutir nas subvencións que tiñamos aprobadas xa os distintos concellos, independentemente da cor política, porque tamén podrían facer unha actualización desas subvencións que tiñamos concedidas. Moi ben. Punto 9, mocións urxentes. Vale. Punto 10. Sí, pasamos a teoría de control, dase conta do estado de execución dos acordos precedentes e tamén dase conta dos decretos da alcaldía deste período. Ben. Rogos e preguntas. Sí. Pregunta. Sí, o pasado... primeiro, boas tardes, noites. O pasado 13 de xuño asinábase un decreto que decía que, coñecida a imposición de 3 sancións pola Policía Local do Concello de Pollo a unha persoa física con motivo da falta de autorización para a celebración dunha proba deportiva o pasado 31 de decembro de 2024. Dado que estas sancións con este decreto van ser pagadas por toda a veciñanza, gustaríamos saber o motivo das sancións. Se non la pode contestar o Concelleiro de Deportes. Foron impostas pola Policía Local a un particular que non tiña nada que ver coa organización da proba que se fixo. Non entendemos a sanción, pero bueno, o particular non se dou para as alegacións. Chegamos tarde, entonces... Claro, a pregunta era por que motivo eran as sancións? As sancións eran pola carreira de... Sí, pero o motivo que aparece na sanción, o sea, por que se lle sancionaba a esa persoa? Por corte de calle, colocación de vallas, algo así. O sea, por non ter permisos para realizar a actividade. Claro, é que o decreto di que o organizador era o Concello, entón se o Concello asume as sancións, entendemos que o Concello está asumindo que non tiña autorización para realizar a proba.
o Concello non tiña conocimiento de que non tiña autorización para facer a proba. E como é posible sendo organizador do evento? É que non me cabe na cabeza. Porque, máis, pedistes acceso ao expediente, e no expediente non hai ningunha notificación por parte da Axencia de Tráfico, donde se proíba a proba. Non tiñamos conocimiento de que non se podía facer a proba. Claro, pero para cortar unhas rúas ten que haber unha autorización, entendo. Claro, pero pedimos autorización, como non nos contestaron, entendimos que estaba autorizada. Silencio administrativo positivo? No, simplemente pediron unhas alegacións, nos contestamos, quedaron de contestar e non contestaron. Nada máis. Tiñamos autorización. Se hubiera pasado algo, estábamos nun tatebo. Vale, moitas grazas. Vale. En pleno che había preguntado e dixeches que sí, incluso a señora Peñón Rocío Cochón votaba como unha carcajada, non me vai dar permiso. Es una pregunta, una que la está contestando. Me pregunta tamén. Simplemente para dar un dato, o informe incluso que se fai respecto a eso, incluso fala dunha supuesta morea de vallas na Praza da Granxa. É dicir, máis preguntas? Sí. Sí, eu tiña unha pregunta para vostede. No pleno pasado pregunteille se tiña constancia cal era a actual ubicación da empresa Valoriza no Concello de Poio. Pregunteille tamén se tiña constancia das obras que se estaban realizando nunha das naves que está a carón da canteira da Graña, e díxome que, bueno, pois que iba a facer as averiguacións pertinentes e que nos informaría. Entonces, bueno, como xa pasou un mes, quería saber se se fixeron esas averiguacións e se ten constancia vostede xa onde está ubicada a nave de Valoriza no Concello de Poio. A respecto do Concello e a información que temos aquí nos do Concello, sigue na mesma ubicación que nos últimos anos, ao carón da Escola de Música. É dicir, nos a día de hoxe non temos ninguna confirmación nin comunicación de cambio de sede. Nin as averiguacións por si se estaba realizando algunha actividade aquí no Concello non teñen ninguna constancia. Nos a día de constancia. hoxe, a ubicación que temos é a mesma que había, que era nas proximidades da Escola de Música. Nin ninguna comunicación da empresa, ni nada. Ben, antes de realizar a seguinte pregunta, lembrarlle que, bueno, que vostede adquiriu un compromiso con toda a veciñanza de Campelo, precisamente de que vostede era contrario a que a ubicación estivese precisamente na nave que está a carón da canteira da Graña. Digo yo, para que quede constancia. Ben, e agora teño tamén outra pregunta, que é unha pregunta que, bueno, creo que está relacionada coas brigadas de lumes. Entendo que a pregunta tería que ir dirixida ao Concelleiro de Medio Ambiente. Ben, eu traía aquí este tema, primeiro, porque, bueno, vostedes dende fai este o segundo ano que se privatizou o servizo, está externalizado, é un servizo que está realizando neste momento unha empresa. O noso grupo ten constancia que por parte dos traballadores pois denunciaron que se estaban realizando incumprimentos con respecto da empresa aos traballadores. Incumprimentos que van dende débedas que teñen esa mesma empresa o ano pasado con respecto a este. Falamos de débedas en gastos de horas nocturnas, en gastos de vacacións en xeral, para resumir e concretar, con incumprimentos que teñen que ver con cuantías económicas e con que tiñan que pagarlle aos traballadores e que non o fixeron. Transmítenos tamén, aparte de ese malestar, eses incumprimentos que dende xa pedimos que, por favor, averigüen e teñan constancia de se iso é así, porque, aínda que o servizo este externalizado, vostedes teñen que estar vixiantes e fiscalizar todo o que fai a empresa. Queríamos saber se vostedes tamén teñen constancia, porque o que nos fai chegar os traballadores os traballadores que estiveron o ano pasado e moitos dos que van a estar e que se puxeron en contacto co Concello e que o Concello non dou ningunha resposta a esta problemática e que dixo que non podían contactar coa empresa para poderllo resolver.
Entón, queríamos saber se vostedes son conscientes deste incumprimento co personal da Brigada de Incendios. Sabemos que empezamos agora os meses máis complicados do verán. Este servizo non estaba privatizado, nunca tivemos queixas do mesmo e por iso queríamos que vostedes de primeira man nos explicaran un pouco que é o que está sucedendo, se teñen constancia de incumplimentos e sobre todo tamén tranquilizar a plantilla de que se lle vai a exixir á empresa que cumpla con eses pagos que poida ter pendentes cos traballadores e, sobre todo, non tomar represalias coa plantilla do personal que está no seu dereito a reivindicar e, ademais, ao Concello como responsable que melloren as condicións e que volvan as condicións que tiñan antes deste servizo estar privatizado. Primeramente, teño que decir que o acabo de decir precisamente. É un servicio que está externalizado e o Concello, efectivamente, ten que estar vigilante para que cumpla cos estatutos dos traballadores, coas horas extras que se levan a cabo, e todo ese tema. Non temos conocimiento de ningún tipo. E máis, nos gustaría que esos comentarios, porque claro, son comentarios, pero que non hai ningún documento que avale esos comentarios. Quer dizer, nós non podemos vigilar nada que non sabemos, nin este por escrito en ningún lado. Quer dizer, claro, de onde salen esos comentarios? Oye, hai unha magistratura, hai un ente de protección aos traballadores, teñen formas de reclamar todo eso, quer dizer, non a través de un comentario, a min un comentario es que non me dice nada. Xa podes decirme 50 comentarios, pero non me estás dicindo nada. A mí me encantaría, se eso é verdad, lógicamente, había que falar coa empresa e recriminar, por supuesto, esa forma de actuar. Pero non podo decir que é un comentario de alguna persona, en este caso, creíble, lógicamente, porque eres unha representante dun partido político, pero é que necesito ter algo máis para decir á empresa, oiga, ustedes están incumplindo porque hai isto escrito, se denuncia unha magistratura de traballo, eu non podo falar de un comentario, o sea, é que non sirve para nada. Se non me das algo máis, non podo facer nada. De feito, que non teño conocimiento dese tema. Se o tuvera, por supuesto, que faríamos coa empresa, que lógicamente temos modo de controlar esos temas para que paguen, porque hai unhas facturas que se emiten e antes de pagarlas, lógicamente, vamos a obligar a que paguen esas horas extras ou esas condicións laborales que están realizando. Quero dicir, oye, un comentario, me podes contar 50.000? Eu podo decir a empresa, pero a empresa me vai dicir, e que me dices? Tendrás que decirme algo máis, Marga. Estaré encantado, se é así, de arreglalo. Pero claro, eu non podo falar por comentarios. Tendré que ter un escrito que diga, oye, mira, isto se incumpliu por esta razón. Os meus traballadores, hoxe, creo que hai modos de obligar a empresa a que cumpla co estatutos de traballadores. Quero dicir, comentarios, pois non sei a que venga o comentario. Quero dicir, ojalá, se tuveras algo por escrito, ou esas personas que de alguna forma fixeron os comentarios, quero dicir, eu non podo falar de comentarios. Non sei se queda contestada a pregunta. Eu non teño conocimiento, desde logo. E máis, se teño conocimiento e teño forma de demostralo, claro que se falaría coa empresa, lógicamente, para que cumplira con súas condiciones laborales con ese personal. Non sei se contestei ou non. Ben, eu solamente matizar que non é un comentario, unha pregunta, eu estou preguntando, como responsable para poder ter información. Logo, nós como grupo político podemos recibir as diferentes queixas de quen sexa, de veciños, e, logo despois, por un lado, está a protección que eu creo que temos que ter cos traballadores e a protección de datos, e logo, pois, o que pode pasar, e agardo que non pase, pois, cando hai traballadores que están sufrindo determinadas precariedades que teñan medo a represalias. Entonces, eu o que sí que pediría é que, por favor, se supervise, se fale con esa empresa para ver si se están cumplindo todas as condicións cos traballadores. E serán os traballadores, en todo caso, os que teñan que comunicarse co Concello. Eu hoxe aquí poño voz ao que está pasando, pido que, por favor, averigüen. Máis que averiguar que falen coa empresa para que poida resolver esta situación e reúnanse tamén cos traballadores, escóitenos, porque non é unha situación que este sucedendo nin con un, nin con dous. Entón, eu quería poñelo de coñecemento neste pleno.
Hombre, eu falarei coa empresa, sin duda, pero claro, se tuverse algún dato máis fiable como algún traballador que teña unha nómina que non cumple coa legalidade ou que as horas extras non llas paguen, hombre, avanzaríamos máis, claro. Eu podo decir a esta persona, o gerente desta empresa, que digo, oiga, hai este comentario que sale nun pleno, e me dirá sí ou non, me dirá que non, supoño. Bueno, falaremos con ele de outras formas, Bueno, boas noites a todos e a todas. Eu traigo aquí unha denuncia. Non queríamos ter que trasladalo neste turno en pleno, pero bueno, non nos queda outra. Despois das datas nas que nos atopamos e das reiteradas denuncias que nos achegan os veciños, incluso algúns que, no caso que non se lle fai caso ás súas demandas, se recurren ás redes sociais para solicitar certas cousas a estas alturas da tempada estival, rogamos e solicitamos a limpeza das praias, non só das que son máis concurridas e máis utilizadas no noso concello, sino de das praias máis pequenas nas que os nosos veciños e veciñas van a disfrutar este verán. Como, por exemplo, o areeiro pequeno das praias de Lourido, que nos comentan que non se limpa desde fai tempo e é unha praia que se utiliza polos veciños da zona. Outro exemplo sería a praia pequena de Chancelas, as entradas distintas da praia do Laño, da súa limpeza e adecuación do camiño, tanto para transeúntes como para vehículos, que nos trasladan que tampouco se fixo aínda. E, bueno, non queríamos ter que trasladar este tipo de queixas nun organismo como este, pero non nos queda, sendo 30 de xuño, mañán comeza xullo e seguramente nos visitarán moitas persoas de fora e os nosos veciños, e con estas temperaturas que temos seguramente estarán sendo asiduos das nosas praias, e que un referente tamén do noso concello, que non nos queda outra que traelo, e que, por favor, dure durante todo o verán, que se teña en conta tamén estes pequenos puntos que acabamos de decir. Como oposición é vosa labor facer esos comentarios e reclamar que se empiece. Che podo decir que estamos todos os días nas playas. Lógicamente, en unhas máis que outras, somos todos os días, e según a necesidade vamos indo a esas playas. É posible que en algún momento puntual se nos haya quedado unha playa pequena sin limpiar, non digo que non, vamos a comprobalo, pero estamos todos os días nas playas, todos os días como o ano pasado, todos os días. Que nos quede un trozo de playa sin limpiar, é posible que sí, igual te razón, quer dizer, tendremos que ver estas concretamente que estás comentando e, por suposto, limpiadas. Que para eso estamos. E nos queremos que a xente que veña de fora que reciba coas playas limpias. En estes casos o comprobaremos, pero estamos todos os días limpiando playas, todos os días. Hombre, si é verdad que a veces... E que normalmente a estas alturas estaban todas a punto. Están todas as playas limpias, salvo algunha determinada pequeniña, como mellor... Bueno, hai que contar caos mareas. As mareas a veces son máis grandes, menos pequenas, a veces arrastran máis cousas a playa e outras menos. Quero dicir, a ver, estamos falando de que fomos ayer, entrou, se puxo sucia hoxe, que ocorre moitas veces coas mareas. As mareas son imprevisibles, a veces entran madeiras, entran de todo tipo de cousas. Quero dicir, estas concretamente vamos a comprobarla, pero que estamos todos os días na playa, xo aseguro que sí. Ben, só por puntualizar, das playas que mencionaches, se levan facendo xa traballos de fai un mes, e limpiando periódicamente xa desde fai un mes, non hora que empeza xullo, sino xa desde inicios de xuño, xa se está traballando. Pero puntualizar unha que dixeches, porque aí temos un problema e nós temos que respetar as aportacións que fan as agrupacións de mariscadoras. No caso dos areais na punta de Lourido, nós xa o ano pasado e o anterior fixemos unha limpeza, incluso unha corta, e tuvemos unha petición expresa tanto da Asociación de Veciños de Lourido como da Agrupación de Mariscadoras que, por favor, non tocáramos aí, que fai a labor de filtro para evitar que os bancos marisqueiros se queden afectados. Si que hai ese conflito, os usuarios piden esa limpeza e que se actúe así e que se preparen as sendas, e, por outro lado, hai unha petición clara tanto da Asociación de Veciños como da Agrupación de Mariscadoras que, por favor, non se toque aí.
Entón, o goberno tendrá que atopar un punto medio. Exactamente. Por eso, E non cando... chegar a deixar... No, pois por eso mismo, é dicir, logo, nos aí é o equilibrio, temos que velar tanto polos bañistas como polo sector. É dicir, perfecto, logo aí, é dicir, nos aí existe ese conflito e o explicamos. Logo, eu non quero pensar que a cofradía nin a Asociación de Veciños do Lírido veña ahora a decirnos que non limpemos porque existe un cambio de goberno, é dicir, entendo que ten un motivo. Logo, nos aí temos que buscar un equilibrio. O que máis, nesa zona, para evitar eses problemas, aparte co desnivel que hai, que non pode funcionar o limpia playas, se estuvo facendo a man, a limpeza. E hai unha petición expresa, tanto da agrupación de mariscadoras, que vos invito a que faledes con elas, como da propia Asociación de Veciños, que nos fan a petición expresa de que nin se corte o que é a zona de xunqueira que existe naquela zona, nin que metamos máquinas pesadas porque pode perxudicar, en este caso, ao sector. Volvo a decir, pois logo o goberno terá que buscar unha forma para que Non é convivan decir, todas as peticións. é para explicar o motivo de. Vale? Mais? No. Vale. Bueno, Grupo Socialista. Nada. O xeto calle toda a man. Tamén a min me toca. Estou de suerte. E o concelleiro de Medio Ambiente. A ver, no pleno anterior se plantexei que había unha liña de axudas, de unha subvención, que era razonable haber pedido, e me dixeches que, bueno, que o técnico che dixo que non merecía a pena, que non compensaba pedila. Hai nesa convocatoria, liña 2, proxecto de separación, reciclaxe en orixe, bioresiduos, mediante a compostaxe doméstica e comunitaria, compostaxe in situ, a liña 2. Recibiron a totalidade dos solicitantes, 200 e pico, entón nos sorprende que ahora esta semana vemos que hai unha factura por un gasto de 2.000 composteiros de 12.000 euros. Quero dicir, isto denota falta de xestión e creemos que é unha pena non canalizar estes composteiros a través desta liña de axudas porque encaixaba perfectamente e son 12.000 euros que podía perfectamente o alcalde destinar a festas, por exemplo. Bueno, contesto. Sí. Bueno, che vou a contar, quero dicir, eu non sei como explicarche. Esos composteiros levan 6 anos comprados. E precisamente os comprachedes vos. Que Liqueando promesas e pagando. Bueno, pero a ver, Julio, hai unha factura, un pedido. Es acojonante. É a realidad. Eu ves, carallo, eu de verdad. Sí, te escaralles. Facedes cada pregunta. No, cho digo de verdad. Santos inocentes... Pero vamos a ver. Santos inocentes, no, joder. Julio, no, está a factura aí, joder. Xa vou a buscar o teño abaixo, joder. No, perdona. O pedido, que son alrededor de 60.000 euros, e quedaban por suministrar desos, creo que eran 600 ou 800 composteiros, e quedan por suministrar esos 200 máis outros 200 que quedan, están pendientes de pedir, pero xa están comprados desde fai 4 ou 5 anos. E pregunto eu, se a factura é do 12 do 5, por que non se canaliza a factura a través das subvencións? Porque se hayan pedido ou non se hayan pedido. Pero aún asumindo o que vostede di. Aún asumindo... É que vos creedes as vosas propias mentiras. Isto é unha factura que se pode canalizar a través das axudas. O fixemos sempre. Revisa as facturas. Porque o faredes mal. Mal. Revisa as facturas dos anos anteriores. As da Xunta, que dificilmente farán mal. Me deixas explicar? Sí, porque en outros anos si se financia, en este non. Sodes máis listos? Dígame. No, ningún. Vamos a ver, en un momento determinado está en intervención. Hai un pedido aí que creo son... Por favor, non interrumpir. A ver, joder, Julio, me dixas... Vamos a ver, Julio. Por favor. Fasti a pregunta... Non interrumpir. Bueno, non interrumpir. Por favor, non interrumpir. Decir, deixe explicar ao concelleiro, por favor. Deixe explicar ao concelleiro. Parece que non lle gusta o que vai decir e despois vostedes poden contrastar cos técnicos que igual o que lle está dicindo o concelleiro é a realidade e non lle gusta. Como sempre. Como sempre. Mira, o que estou contando, isto se vai a soportar en un documento. É un pedido que está feito, un contrato, mellor dito, un contrato, que non, o contrato non se pode romper. Se hai un contrato onde se fai un precio en unha fecha determinada
donde unha cantidad determinada de composteiros que figuran en un contrato firmado por un do goberno anterior, non sei quen o firmou, pero tamén, Julio, se estás interesado, che podo dar unha copia, sin ningún problema. Ben, entonces, aí se fixo ese contrato e se pedían según necesidades do Concello en cada momento. En cada momento. E non se pode romper o contrato. Non se pode decir, non. Non lle estou dicindo eso. Lle estou dicindo porque noutros anos se canalizou a través desta línea de subvencións e neste ano non. Esa é a pregunta. Por qué? No, por qué non? Porque nunca se canalizou por aí. Como que non? Nunca. Como que non? Que non. Sempre viñeron con fondos. Sí. Non se nota. A ver, o que estou dicindo... Absoluto desastre. Mira, desastre non. Desastre non. Un absoluto desastre. O que non podes preguntar algo... O que non podes preguntar algo que xa sabes de antemano, porque eso non estamos cumplindo un contrato precisamente dun goberno anterior, e nós o cumplimos absolutamente todo, e non rompemos contratos. Pero que non poden romper un contrato. Por eso digo. Entonces, como vas decir? Eu collo a parte do contrato que me interesa e outra non. Que mérito, é que lle dan a volta a todo. O que non sabía que pedían eles. O que non sabías é que habías pedido vos. Pero que ten que ver, inda existindo o contrato, que ten que ver eso con canalizalo a través da subvención? Vamos a ver. Como se fixo sempre. Por qué? Cal é a razón? A razón é que non se pode incumplir un contrato. Se che vale así. É acojonante. Máis preguntas? Máis preguntas? Ben, sí, eu teño, non sei se unha pregunta ou un roco. En referencia ao que decía a señora Cochón, culpar a un funcionario da súa déficit de xestión é bastante lamentable. Culpar a un funcionario é bastante lamentable. E o fan sistemáticamente. Vostedes nunca son responsables de nada. Sempre é de Pedro Sánchez, da oposición ou de algún funcionario. Lamentable. E con respecto a xa o que dixo vostede, que non iba a decir e dixo, de que Eso é un ruego? É un ruego ao mismo punto que fixo ela. E o tema de Aliseda, do acordo, teño aquí, vostede firmou ese acordo en agosto, precisamente, porque o teña negociado eu, vale? Aquí o teño no correo, dase conta, vale? O acordo para facer o aparcamiento, que tanto hincha o peito. Dase conta, aquí o ten. Aquí o ten. O acordo con Can Vives, vale? Foi vostede a Ben, resposta. e logo non teña o mal gusto de culpar da súa falta de xestión os funcionarios. Un presidente da Comisión de Urbanismo ten a obligación de coñecer os puntos que veñen a comisión. E vir aquí donde non hai os puntos da convocatoria é bastante lamentable. É vostede o que lle falta ao respecto? A quen? Foi vostede A quen? o que acusou e faltou o respeto aquí neste pleno. A vostede. Por favor. Foi vostede que entrouxo aquí ese fallo a este pleno. A ese fallo, moi ben. Efectivamente, foi cousa súa. Moi ben. Sin ni máis ni menos. Quero dicir, non veña dicindo teño aquí un contrato, sería o segundo robo. Insisto, en relación a outro, reiterar o gran traballo que fan os técnicos e profesionais deste Concello. O gran traballo que fan pese a quen lle pese. Ben, en relación ao segundo robo, que vamos a chamar, en relación a Aliseda, como ten vostede esa desfachatez? Se saliu vostede nos medios de comunicación en maio do 2022, que eran cuestións de ditas. Pero como por favor, a hemeroteca está aí a hemeroteca. Non se preocupe, nos formalizamos en decembro ese aparcamento de 150 prazas estivo a disposición da veciñanza. Gracias a vostede. Vostedes no 22 enredaban, bueno, o que facían sempre. Nos chegamos, sinto que non lle guste, pero as empresas teñen unha confianza neste goberno que non tiñan en vostede. Viven da herencia. Sí. Bueno, a ver, antes, por favor, Julio, antes da pregunta. Sí, no, tranquilo. Eu entendo e se deixa motivar as preguntas, se dá máis amplitud, o que non podemos convertir é preguntamos,
Despois, polo medio, intentamos decir, vamos a intentar guardar un orden, decir, pregunta, resposta. Nos pode gustar máis a pregunta, nos pode gustar máis a resposta. Pero, por favor, decir, se entre medio da resposta empezamos a meter cousas raras, ao final non nos enteramos de nada. Estou de acordo con usted. Vale. No fío do que di. Non, é para concretar o que non, o que é razonable. Se preguntamos a unha persoa, que responda esa persoa. Porque se responden tres, entón, vale. Respondeu Rocío. No, pero está falando o que de fai cumplir vostede- o regulamento do pleno. O presidente da alcalde, Comunidade dáse conta. está No, no, Estou decir- falando con do vostede. regulamento. O que quero decir é que para que haya orden ten que haber certa disciplina, é dicir, cumprir o reglamento. E se estou falando con vostede e sale a señora Cochón, é difícil non alterar o ritmo. Mira, todo o que di está moi ben, pero o primeiro que ten que facer é aplicalo vostede mesmo. Vale. Decir, vale. O que ten que facelo Ten unha pregunta. Unha pregunta. Claro. E logo Porque sou compañeiro consumidor rogo, decir. non é certo. É unha contestación Perdón, ao seu cantas argumento. preguntas quere facer? Dúas. Pois veña, fai dúas. Non Perfecto. pasa nada. Ese é a actitud. Veña. Que pasou? Non che gustou? A ver. É actitud positiva. Primeira pregunta. A ver, primeira pregunta. Eu estou tranquilo, non sei, A non ver, é? por favor. Estou falando coa compañía. Primeira pregunta. Bueno, a miña primeira pregunta, hola, primeiramente boa tarde a todos e a todas que nos escoitan. Espero que estén pasando ben. A miña pregunta é para Tucho, concelleiro de Deportes. No pleno de abril preguntábamos pois pola problemática do campaverán, ou campus de verán, ou campamento de verán, vale? Tuvemos aquí, bueno, pois un intercambio de cuestións nas que tamén participou o alcalde. E no mes de maio volvín a preguntar por si xa estaba eso, bueno, pois acordado, e dixestedes que de momento non había nada, que non se había presentado ninguna documentación. Mañán é día 1, están anunciados os campus, entendo que empezan as actividades e entendo que a estas alturas si xa habrá pois os colectivos que se lles dou, a quen se lles facilitou unhas distintas instalacións. Entón, quería saber pois como quedou eso, se me podes decir a quen se lles dou, por que se lles dou, que criterio se mantuvo, vale? E o regulamento, que non o houbo, pero entonces se non hai un regulamento, según ti decías antes, con que criterio se lle dou a uns sí e a outros non. Vale, eu simplemente pido agora, vostede fixo a pregunta con toda a tranquilidade, nadie interrumpiu, agora o que pido é, por favor, que deixen contestar ao concelleiro de Deportes sin interrumpir. É o único que pido. Sin duda. Vale, sobre a documentación, porque foron varias preguntas e unha, inda hoxe, está nos chegando documentación, inda hoxe, por non cumprir a documentación necesaria, hoxe empeza mañán os campus, que é bastante para que vexas. Entonces, bueno, os campus están os dous aprobados, un faise no pabellón da Seca e outro faise no pabellón de Lourido. E os criterios foron pois, que o club que máis grandes, que pedían, que teñen máis nenos e que quixeron facer o seu campus, e lle dou a opción de facelo, lógicamente. E non teño máis que decir. Quero dizer, documentación, entendo que chegaron dos dous que hai entendo que hai dous colectivos e se lle requeriu documentación. Sí, son varios clubes asociados cos campus, cada campus son dous clubs, outro pero sabes cales son ou non? Son outros dous. Bueno, e entendo que se está requerindo documentación a día de hoxe, pois entendo porque van presentando documentación e presentaron documentación que non era válida, non contestaron un requerimiento, tuven que chamar hoxe sen falta e tuveron que presentar outra documentación. Os dous colectivos, a todos? Non, a un colectivo solo, o outro presentou todo ben, de unha. E un colectivo se lle dá unhas instalacións e outras foi decisión deles ou foi acordo teu? Ou daqui da corporación? O acordo meu. Do goberno? Acordo meu. A razón é que os clubs que usan as instalacións e teñen máis cousas teñen o dereito de facer as... Pero máis cando repite... Teñen máis xente, máis rapaces, os pais son os que lle piden a eses clubs que fagan os campus, entonces, pois ese... Tes a cuantía aproximada que poden ter uns e outros? Teño aproximada, non a real, non sei. Pero entonces sabes que hai uns que teñen máis que outros? Sí, entendo que sí. Acabas de decir que se dou máis a uns, unhas instalacións a uns, porque... A final as cousas, Julio, como son? O 80 ou 70% dos nenos deses campus son nenos de eses dous clubs. Entonces, ao final, o normal é que eses clubs teñan máis nenos, porque os nenos son dese club.
Bueno, é unha apreciación moi... Eu creo que o que pasou é o que pasou ao principio. Se lle dou o primer día o que puxemos, se lle atorgou... Home, estamos intentando ter toda a información para que os veciños que nos están a escoitar e están interesados neste tema, pois teñan toda a información, porque o que queremos é transparencia. Pois o alcalde o que dice sempre é humildade e transparencia. Entonces, a cousa queda que como moi descafeinada, fixenche unhas preguntas, contestácheme con vaguedades, sin concretar, entonces claro, eu entonces como eu que estou preguntando non me contestas e non entendo o que me estás a contestar, entendo que a xente nas súas casas tampouco. Entonces hai que ser concreto, é dicir, que instalacións se lle deron a uns e cales a outras, se mo podes decir? Xa che dixen, o pabellón do Lourido vai usar o Club Balonmán co Club 7-9 e o pabellón da Seca vai usar o Club Fútbol Base e o Pollo Pescamar. Durante os 2 meses? Durante os 2 meses. O sea, quer decir que o grupo 7-9 que viña co... Estamos falando dentro da mesma pregunta. Desde o minuto 1, neste Concello, neste equipo de goberno, non hai ningún problema con ninguén. Estamos falando. Se lle pide o mesmo a un campus que a outro. A única responsabilidade, o requirimento é o mesmo. O único que vai facer este equipo de goberno é que lle pedimos a calquer organizador de campus e demais que garantice a seguridade dos nenos e das nenas. E entendo que vos en eso estades de acordo. Por supuesto. Pois iso que acaba de contestar o Concello de Deportes. E coa boa vontade do Concello de Deportes. Eso dixéchelo ti, non dixo. Si, él dixo eso. Coa boa vontade do Concello de Deportes, e aí queda demostrado que a boa vontade, podía actuar de outra maneira, e sobre todo despois de moitos dos ataques que sufriu. Ose, en vez de decir que quedaba prohibido por non poder garantizar ás 4:30 da tarde que había un seguro para cubrir os nenos e as nenas, con boa vontade chamou e explicou o problema que existía. Vale? Logo, que se quede claro. Nós temos outra información. Perfecto. Que se quede claro. O que queremos é ter transparencia. Perfecto, pois toda a información que queiras. É dicir, Fran, tranquilo, estamos aquí. Despois falamos contigo. O equipo de goberno non ten ningún problema con ninguén. O único que vamos a pedir é a todos o mesmo, e o primeiro e máis importante é garantizar que todos os nenos que asistan a un campus teñan un seguro para poder cubrir calquer tipo de incidencia. Pero, alcalde, eso xa pasou, porque Viñero lévanos facendo 4 anos e vos, antes o anterior goberno e agora vos, xa levan 2 anos facendo, entendo que cumprindo todos esos requisitos, porque senón, de que estaríamos a falar? Vale. Eu creo que se cometeron moitos errores, que hai moito partidismo, vale, que non se trataron aos veciños igual, por eso digo que transparencia, vale, o mellor o máis lóxico, si o mellor, como dice Tucho, que eu podo entender que hai 2 colectivos que se queiran presentar, inda que un veña antes, outro despois, si non hai unhas bases, si non hai nada, o meu criterio sería que o fixeron que está e despois convocaron as bases, pero eso non é o meu criterio, mandas ti e decides ti, sería darlle oportunidade aos 2, pero mellor repartir as instalacións, é dicir, un mes pas nunhas instalacións e outro mes pas noutro. Igual sería máis ecuánime e tendríamos menos problemas todos, vale? O que está claro e eu aquí quero agradecer o traballo do Concelleiro de Deportes e a vontade que tuvo, porque era moi fácil, decir, hoxe era moi fácil, despois de non contestar e os requirimentos e máis, da forma noble que actuou, chamando e explicando, existe un problema. Hai que resolver o problema para poder levar adiante o campus. Pero hai técnicos, non? Non hai técnicos, decir, claro, é que os técnicos... Perdón, Julio, por favor. Os técnicos, se mandan requirimentos e non se contestan, hai 2 formas de actuar. Unha é basarte no que distí, a administración, non contestan un requirimento, non poder celebrar. E hai outra forma de actuar, que foi o que fixo o Concelleiro de Deportes, é chamar e hai este problema, intentar resolvelo para poder celebrar. Queda grabado, documentado, e as persoas que te están a escoitar e as que se requeriu dirán o que teñan que... Non teño ningún problema. Vale, perfecto. Por ese lado, e gracias polo debate. Segunda pregunta que está... Segunda pregunta. Para que vexas que moitas veces dis que a mala decir, sabes de sobra que a segunda pregunta está fora, porque se é a quinta, non hai problema ningún, non hai ningún problema. Sí, non hai ningún problema. Pero non vai así. Vale, pero non vai así. Vale, eu que pido eu creo que vale, pregunta e resposta. Bien,
Pois mira, outra pregunta xa que é para vostede, alcalde. Ben. Días atrás había 3 decretos que con anterioridade houve bastantes máis e supoño que no futuro habrá máis que falaban de, pois, por exemplo, expediente 1531, expediente 1958, expediente 2242, nos que basicamente falan de regularización da titulara de concesión administrativa dos panteóns. Vale? É curioso, vale, que vostede, estando na oposición, torpedeou asambleas informativas do anterior goberno, fixo roldas de prensa diante do cementerio, fixo un meeting aí na Seca, diante de veciños e veciñas, nas que decía que nin concesión ni nada, os nichos, os panteóns son seus, son vosos. Entón, e eu non vou a permitir que eso cambie. Unha vez máis, xa son moitas, volveu a mentir. Volvelle a mentir aos veciños, ás veciñas, amigos, amigas, familiares, algúns moi directos. Eu agora entendín antes, non entendía por qué, pero hoxe no pleno entendí por que usted falaba de votos. Simplemente só ve votos. E mentirlle a xente a sabiendas, que é o máis grave que pode facer un político. Mentirlle a xente a sabiendas para conseguir votos, para conseguir ser alcalde. Non hai nada máis ruín. Dixen unha vez e volvo a repetir. Pode ser alcalde hasta que se jubile. Vale? Porque ten moita propaganda e moita mamandurria. Pero hai que ser persona cos veciños. Para ser alcalde, sobre todo, hai que ser persona. E vostede, esa parte non a cumpre por ningún lado. Entón, a pregunta é se vostede ten pensado pedirlle perdón aos veciños aos que engañou e mentiu vilmente cando estaba na oposición, simplemente por o feito de rascar os votos e sentarse nese sillón. Ben, me veis a contestar? Non me vai interrumpir? Perfecto. Vou a repetir algo moi fácil que repetín antes de chegar a esta casa. E yo vou a repetir. O me comprometín cando era na oposición e ahora yo vou a repetir desde a alcaldía. Mentras eu sexa alcalde deste concello, non vou facer o que vostedes pretenderon aprobar pola porta de atrás, que é aprobar un novo reglamento para o cemiterio vello. Logo, mentras eu sexa alcalde e mentras este equipo de goberno, non vamos a aprobar un novo reglamento como vostedes pretendían. Clariño, verdad? Pois, mentras eu sexa alcalde, non vamos a aprobar ningún reglamento para o novo cementerio. Mentras eu sexa alcalde, vostedes traían aquí a ver cando este goberno truxo que vostedes querían traer, que era un novo reglamento e que gracias a este equipo de goberno fixemos que lle mandaran unha copia a cada casa e a día de hoxe, vostedes son incapaces de traer aquí ni un só punto donde este goberno truxera un novo reglamento para aprobar o cementerio. O novo reglamento era isto, concesións administrativas. Julio, olvídate. Entón, estás firmando... Sabes que mintes. Mira, a min podedes pegar, a miña cara coa nariz así por todo Sartal, por todo Fontenla, por todo San Martiño, pero a miña cara está aquí. E che volvo a repetir, e o fago abertamente ante todos os veciños. Mentras eu sexa alcalde de Pollo, non se vai a traer un novo reglamento como os teus compañeiros, que ti non estabas, como os teus compañeiros intentaron aprobar. Trae un punto na orden do día donde este goberno vai a aprobar un novo reglamento. Se os repito, cuidado os veciños, que igual poden chegar esta xente e queren intentalo de novo, pero mentras eu sexa de alcalde, non se aproba ningún reglamento para o novo cementerio. Ángel, espera, perdón, estou no meu turno. Tapar unha mentira con outra solo te convierte nunha cousa. Vos invito a seguir poñendo carteles coa miña nariz así de grande. Vouche comentar unha cousa. Traer un acta... Non entendía... Non entendía... Sí, o dos votos. No, traer... Julio, volvo a decir... Non entendía... Mira, Julio, vouche dicir máis. O día que traias un acta do pleno donde eu traia a aprobar un novo reglamento, eu o día seguinte dimito de alcalde. Concesións administrativas, aquí o tes. Traino. Mentras eu sexa alcalde, non se vai traer un novo reglamento. Cuidado, veciños de Pollo, que o PSOE e BNG queren recuperar o novo reglamento. Mentras eu sexa alcalde, non hai un novo reglamento. Tapar unha mentira con outra vía decreto
vía decreto, ahora entendo a rotonda olímpica. Temos un alcalde mentireiro olímpico.